Vamos, entonces. Boa tarde a todos. Abrimos a sesión do pleno ordinario. Empezamos polo primeiro punto, que é a aprobación da acta da sesión anterior, sesión extraordinaria do pleno do 26 de maio do 26. Algúna observación? Algún comentario? Non. Pois votamos. Votos a favor? Entón apróbase por unanimidade. Somos 11. Punto segundo, aprobación do proxecto de instalación de cuberta de pista polideportiva no lugar de Apeadeiro de Perves, que está ubicado en Xarío. Dou lectura á proposta, que xa tuvemos outro día a comisión, estamos falando deste asunto. É a seguinte: o día 15 de xaneiro de 2026, o enxeñeiro de Camiños, don Pablo Couto López, ten entrada no rexistro de entrada do Concello o proxecto modificado 2, instalación de cuberta de pista polideportiva no lugar de Apeadeiro de Perves en San Xoán, Perves San Xoán, cun orzamento de contrata de 345.809,55 euros, sendo 285.793,02 euros o orzamento base de licitación e 60.016,53 euros o IBE. O día 12 de maio de 2026, a arquitecta técnica municipal emite informe no que conclúe que o proxecto modificado 2 que figura no expediente contén a documentación sinalada no artigo 233 da Lei 9/2017 de contratos do sector público, pola que se transpoñen ao ordenamento xurídico español as directivas do Parlamento Europeo e do Consello 2014-23-UE e 2014-24-UE do 26 de febreiro de 2014. Xustificado o cumprimento da legislación urbanística e sectorial, así como do planeamento en vigor e coa documentación completa, desde o punto de vista técnico non se atopa inconvinte para a aprobación do proxecto presentado polo órgano municipal competente. O día 12 de maio de 2026, o secretario municipal emite un informe no que conclúe que infórmase favorablemente a aprobación do proxecto de obras, xa que contén formalmente toda a documentación requirida no artigo 233 da Lei de Contratos do Sector Público. Cumpre coa legislación urbanística e sectorial e co planeamento en vigor, tendo así mesmo a disponibilidade dos terreos e non sendo necesaria a obtención de autorizacións sectoriais. Logo de ver canto antecede, esta alcaldía no uso das atribucións que lle confire o ordenamento xurídico proponlle ao Pleno, logo do ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o proxecto denominado instalación de cuberta da pista polideportiva no lugar de Apeadeiro de Perves, San Xoán, redactado polo enxeñeiro de Camiños Pablo Couto López, cun orzamento de contrata de 345.809,55 euros, sendo 285.793,2 euros o orzamento base de licitación e 60.016,53 euros o IBE. Bueno, este tema o falamos xa en varias ocasións. Eu creo que aquí máis que nada xa aprobar isto e xa despois acto seguido van a aprobar no pleno da Diputación, non sei se neste mes ou no mes que ven, e despois xa firmaríamos o convenio e xa se podría iniciar a licitación, non? Despois de todos estes pasos, pero bueno, cada paso ten o seu tempo. Queres facer algún comentario ou algo? Non. Bueno, entón votamos. Votos a favor? Abstencións? Moi ben. Entón son 8, non? E 3. Vale, entón apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto seguinte, o terceiro, que é a aceptación expresa das condicións impostas polo Servicio do Litoral en relación coa autorización de concesión de ocupación de dominio público marítimo terrestre, con destino á construción dunha pasarela para a conexión entre ambas marxes do río Baixoi-Miño. O Concello de Miño presentou solicitude de concesión de ocupación de 1.309 metros cuadrados de dominio público marítimo terrestre, con destino á construción dunha pasarela para a conexión entre ambas marxes do río Baixoi, no termo municipal de Miño. Consta no expediente proposta de resolución do Servicio Litoral de data 28 de abril de 2026, polo que se condiciona a autorización da concesión á aceptación expresa por parte do Concello das condicións que figuran no dito documento.
O día 9 de xuño de 2026, o secretario municipal emitiu informe no que conclúe que a vista do anterior esta Secretaría informa que non se aprecia obstáculo xurídico para que o Pleno do Concello de Miño acorde aceptar expresamente as condicións impostas polo Servicio do Litoral en relación coa autorización da concesión solicitada nos termos que constan no documento incorporado ao expediente. A aceptación deberá entenderse sen prexuízo do cumprimento efectivo das referidas condicións durante a execución da actuación, dos informes técnicos que procedan e da obtención das restantes autorizacións, permisos, informes ou trámites sectoriais que resulten exixibles. Logo de ver canto antecede, esta alcaldía no uso das atribucións que lle confiere o ordenamento xurídico proponlle ao Pleno da Corporación, logo do ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aceptar expresamente as condicións impostas na resolución do Servicio de Litoral do 28 de abril de 2026 en relación coa autorización da concesión de ocupación de 1.309 metros cuadrados de dominio público marítimo terrestre con destino á construción dunha pasarela para a conexión entre ambas marxes do río Baixoi no tramo municipal de Miño. Bueno, isto xa tamén o comentamos outro día na comisión. Aquí, basicamente, nos pillou na tramitación deste expediente, pillou a transferencia de competencias de costas do Estado ao litoral, ao Servicio Autonómico da Xunta. Entón, bueno, o expediente, hasta que o Servicio Litoral o retomou, pasaron aí uns meses e agora, bueno, nos mandou, lóxicamente, as condicionantes para ter a concesión. Isto é un mero trámite porque xa prácticamente casi todo o expediente se tramitou, eu non sei agora mesmo exactamente o plazo, pero eu creo que fai ano e pico, 2 anos. De feito, salir á exposición pública, como sabedes, tuvera o seu período de alegacións e, bueno, se feixo o trámite correspondiente é un expediente xa con certa antigüedade no tempo. Bueno, non sei se queredes comentar algo. Sí, Alberto. Desde a Bonega sí que votaremos en contra desta proposta por coherencia e como mostrado no seu rexatamento tanto a este proxecto que une esta pasarela que une Telle coa ponte do Puzo como a senda que lle dá continuidade até a ponte da praia, que cabe destacar que ademais do impacto medioambiental que lle vai supoñer a un dos poucos espazos de gran valor medioambiental que lle quedan ao noso concello e ao que, por certo, sí que se opoñen varios colectivos ligados á conservación e defensa do medio ambiente, non debemos esquecer que estes proxectos suman alrededor de 2 millóns de euros de investimento máis o que requira o seu mantemento. Entón, nos fixemos varias veces esta pregunta, pero ainda queda por aclarar o propio goberno municipal se esta pasarela e o resto da senda se vai facer con fondos propios ou se tamén pode aclarar cal é o motivo real polo que se quere construir esta pasarela, porque se para mellorar a mobilidade entre Bañobre e Miño hai alternativas perfectamente válidas e que requiran moito menor investimento e se pola regeneración do espazo fraco favor lle fai aumentando a presión coa apertura de pasarelas e sendas que nunca existiron nesta zona. Moitas gracias. Moi ben. Alguna intervención? Bueno, pois nada, eu desde logo xa o explicamos en varias ocasións, creo que además incluso saliron notas na prensa explicando a conexión entre Bañobre e Miño. Existe unha conexión que é pola vía do Camiño Inglés, que é unha conexión que queda un pouco alonxada do que é o centro de Bañobre e además sería esta unha forma de conectar peatonalmente un núcleo de población importante como é Castro co casco urbano. Tradicionalmente, moitísima xente que viña a comprar ao casco urbano porque non hai tendas, nin hai bares, nin hai ningún tipo de negocios comerciales en Bañobre, en Castro, pois en Castro sí, na parte de Viadeiro, pero na parte baixa de Castro non. Entón, moita xente viña pola vía do tren ocasionándose en moitos casos, non moitos, pero uns cuantos, con que solamente o verón xa era suficiente, atropellos do tren e mortes de persoas. Está claro que a vía do tren non é un sitio para transitar a xente, ainda hai xente que transita pola vía do tren, e creemos que iso non é o axeitado. E despois é unha forma tamén de eliminar
tráfico rodado, xa que eso sería unha senda peatonal, un paso peatonal. Evidentemente, eso pasou todos os informes do Ministerio, pasou todos os informes da DIF, de Costas, bueno, todos os informes requeridos. Pasou, como dixen antes, a exposición pública, houve alegacións, as alegacións foron respostadas e foron, bueno, lóxicamente, tratadas no procedimento administrativo correspondente. Este é un proxecto que en principio é un proxecto independente do proxecto de senda, pero efectivamente o proxecto de senda, que é unha obra que está tramitándose desde o Ministerio, supoño, ou así desexo, que ao final sexa o Ministerio, ou así era o compromiso do Ministerio, de que sexa o que asuma o custe desa senda pola Ribeira de Bañobre. Hai unhas cuestións agora administrativas a raíz de certas reconsideracións por parte do Ministerio, no trámite administrativo, basicamente. Eso, supoño que chegará un momento que tamén se executará esa obra, esa senda. Pero, bueno, esta pasarela ou este paso peonil vai permitir que, por exemplo, moitos nenos de Bañobre poidan vir hasta o colexio, porque xa van vir directamente ali ao colexio, ou poden vir persoas a comprar, ou poden ir xente que queire disfrutar e ver a marisma e disfrutar de todo o que é o espacio de marisma e o espacio costero tan rico como ten Miño. No seu día, a marisma foi afectada pola vía do tren, xa fai bastantes anos, creo que eu ainda non nacera e xa son maior. Entón, aí se fixo un cambio de corrientes e sí que se veu moi afectada. Este proxecto, se o vistedes, que supoño que sí, vai pilotado, é dicir, vai pilotado, non vai en madeira, vai en un material que en teoría non é degradable como a madeira, e, polo tanto, é máis resistente ao longo dos anos. Entón, ese proxecto, o que se pretende precisamente é iso. Iso que fixeron os técnicos é precisamente que a supervisión do Ministerio de Medio Ambiente, pois non estou falando de outro ministerio, é o Ministerio de Medio Ambiente, se chama ahora Transición Ecolóxica. Bueno, pois ese ministerio, lóxicamente, é viable, e por iso ahora, desde o Servicio Electoral da Xunta de Galicia, que tamén o ven viable, nos piden que fagamos esta aprobación final. Eu, desde logo, creo que é unha obra moi importante para Miño, é moi necesaria, porque ademais vai permitir que moitísima xente que vai a camiñar teña unha salida e non teña que facer a salida de chegar hasta ali, hasta o Ponte do Puzo, e ter que dar volta para atrás para poder volver a Miño, ou ao revés, os de Miño que veñan, os de Bañobre que veñan hasta aquí, para despois ter que dar volta para atrás na súa caminata. É unha ruta moi concurrida de xente que vai a camiñar, vai en bicicleta e tal. Bueno, pois eu creo que vai dar outro atractivo máis a Miño e, sobre todo, unha solución de comunicación peonil, que o que se trata tamén é de eliminar o máximo posible o tráfico rodado polo pobo, pola praia, por todas as rúas de Miño. Bueno, non sei se queredes comentar. Sí. Sí, o sea, non sei se xustifica esta obra o custe de 2 millóns de euros. O proxecto non pon 2 millóns de euros. Sí, estou falando do total das dúas. Estás falando do total, da senda e máis da pasarela. Efectivamente. Se digo que é unha obra independente da outra, aunque logo, lóxicamente, van a estar conectadas. É certo. Entón, aquí o que se acaba de dicir é que o Ministerio podía cubrir a senda entre pontes, que serían 800.000 euros, pero tampouco se dixo se tamén vai asumir ese 1,2 millóns de euros o propio Ministerio. E aínda así, non sei se ese custe xustifica os beneficios que pode ter, porque sí que é certo que o camiño inglés está aí e existe. Nos xa falábamos de que unha ruta alternativa, que mesmo sí que lle daría mellor servizo á zona alta da parroquia de Castro, como Viadeiro, ou mesmo Leiro, sería aproveitar os tramos mortos da Nacional 651, ou, que tamén existe e está aí, que é o camiño da propia Praia Grande, que tampouco é un aforro excesivo, o que podría supoñer ir pola pasarela, coa pequena volta que se dá baixando a praia, indo polo camiño paralelo á xea da P9.
se o Ministerio ou o Concello é quen de ter 2 millóns de euros en total de fondos, non sei se habería que valorar outras prioridades que sí que necesita o Concello antes que, como dicía, aumentar a presión sobre un espazo xa de por sí bastante perxudicado, non só pola vía do tren, falamos da saída da P9, a ponte da P9, construcións, o proxecto de Montepiñeiro, e non sei, desde o BNG sí que non vemos xustificado esta cuestión, e logo tamén facer da excepción á norma dicindo que hai xente que siga a utilizar a vía como vía de comunicación a pé. Pois non sei se, volvo a dicir, xustifica ese investimento de 2 millóns de euros cando sí que hai alternativas que existen a día de hoxe e outras que serían moito máis baratas. Entón, sobre todo pola parte de impacto medioambiental, pero tamén pola parte económica, nos como BNG ímonos a poñer a este proxecto. Moi ben, pois, oye, estades lóxicamente no voso dereito. Eu reitero que o que haxa outras vías de comunicación non impide, unha cousa non é incompatible da outra. Reitero que o proxecto da pasarela, que é o que se trae aquí hoxe a aprobar, está relacionado ca senda, porque lóxicamente cando se faga a senda entre pontes, pola beira da marisma, pola beira das fincas que lindan ca marisma, cando se faga esa senda conectará ca pasarela. Entón, desde o ponte da praia poderás vir camiñando e chegarías hasta Telle. Pero ese é un proxecto da senda, xa digo, que en principio asume o Ministerio que vai a financiar, pero bueno, os trámites do Ministerio son lentos, son farragosos, teñen moitos requisitos e demais. Pero, ahora mismo, con isto, conseguiríamos a concesión xa do Servicio Litoral da Xunta de Galicia, co cal eu falei cos técnicos, falei co subdirector e demais, e a verdad que eu creo que é un proxecto atractivo e que ademais lles gusta, porque xa así mo manifestaron. Entón, eu que ahora mismo que o servicio de costas foi cedido, a transferencia foi cedida á Comunidade Autónoma e a Comunidade Autónoma está colaborando en este aspecto, pois, home, a mí me parece de agradecer que o día de mañán se poida facer esta obra. Que a obra está valorada, creo que era 1 millón ou 1.200.000, non recordo exactamente, pero é unha obra que todavía non ten financiación. Evidentemente, teremos logo que buscar financiación. Eu espero, polo que máis ou menos teño falado, que a Xunta de Galicia aporte unha parte e despois veremos se a Diputación ou outro organismo, como pode ser o Estado, poidan aportar outra. Pero, en principio, aquí non estamos comprometendo o millón que costa esta obra, non estamos comprometendo con cargo ao erario municipal, aos presupostos municipal. Non o estamos comprometendo. Intentaremos buscar financiación. Aquí o que estamos facendo é aprobar o trámite para que xa finalmente se nos dé a concesión de ocupación dese espacio polo que vai volar a pasarela. Repito, non hai recheos, nin hai... A pasarela vai en pilotes. É unha pasarela do estilo parecido, que pasa que con outros materiais, claro, parecido á pasarela que hai ao lado do Club Náutico na Ribeira. O sea, con materiais, xa digo, que non son madeira e demais. Entón, bueno, eu creo que para min me parece que é unha obra necesaria e bonita, que cambia un pouco o aspecto e mellora o aspecto da marisma e fai que a xente tamén disfrute dese espacio natural. Bueno, votamos entonces. Votos a favor. 7 votos a favor, votos en contra, 1 voto en contra, abstencións, 3 abstencións. Vale. Pois queda aprobado por maioría absoluta. Pasamos ao punto 4, que é a aprobación da numeración de parcelas resultantes de segregación con acceso a vial no lugar a Torre, parroquia de Perves, no Roeiro Municipal. Logo de ver o expediente correspondente á solicitud de licencia de segregación presentada por Rogelio Vázquez Casas sobre parcela con referencia catastral, bueno, ten aquí a referencia catastral, cita no lugar da Torre Perves, no que se interesa a división de parcela en 4 fincas. Logo de ver que o Roeiro Municipal onde consta o lugar a Torre da parroquia de Perves foi aprobado por acordo plenario de data 3 de xuño de 2016, constando a numeración da parcela con referencia catastral co número que está aquí indicado, cos números 20 e 22.
Logo de ver que os datos da sede electrónica do catastro examinada a documentación existente nesta Secretaría referente ao rueiro municipal, esta Secretaría conclúe que a parcela con referencia catastral foi dividida, di aquí o número da referencia, foi dividida en 4 parcelas. Estas deberían ser numeradas co seguinte xeito. A parcela coa referencia que antes estaban referenciadas no número 20 e 22, pois a primeira referencia que termina en UD sería co número 20. A segunda referencia que termina en WD sería co 20A. A terceira referencia que termina en HD sería co número 22. E a cuarta referencia que termina en OF sería co número 22A. A vista do que antecede, esta alcaldía propone ao pleno logo do ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais a adopción do seguinte acordo. Primeiro, numerar as parcelas resultantes da segregación do seguinte xeito. O que acabo de decir, unha parcela co número 20, outra co número 20A, outra co número 22 e outra co número 22A. Que se desdoblan as dous que había, que eran 20 e 22, se desdoblan agora en 4 números. Algún comentario ou algunha intervención? Pois entón, votos a favor? Apróbase por unanimidade, entonces. Pasamos aos apartados de dación de contas. O quinto é dación de contas do informe trimestral sobre o cumprimento dos prazos previstos na Lei 15/2010 de 5 de xullo de modificación da Lei 3/2004 do 29 de decembro, pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais e o período medio de pago do primeiro trimestre de 2026. Aquí voulle pedir a interventora, se podes, María, se queres explicar un pouco o informe, como sempre. Boas tardes. Pois nada, este é o informe do primeiro trimestre de 2026. No cadro resumen, aí vese que facturas ou documentos justificativos pagados no primeiro trimestre de 2026 dentro do período legal de pago, fixéronse 356 pagos por importe de 648.244,95 euros, fora do período legal de pago de 21 pagos por importe de 20.984,88 céntimos e fixo un período medio de pagado en 37,37 días. Facturas ou documentos justificativos pendentes de pagamento. Ao final do primeiro trimestre temos dentro do período legal de pago 524 pagos por importe de 884.736,41 euros e fora do período legal de pago 5 por importe de 24.938,64 euros. Período medio do pendente de pago fai 23,87 días. O período de pago fai 37,37, por lo tanto a morosidade estaría cuberta. Os datos anteriores fan que o período medio de pago do primeiro trimestre sexa de 8,49 días. Tedes aí pendente de recoñecemento unha obriga en negativo, que un abono de 47,56 que fai, vemos un pouco a isto sin tramitar aínda, 371 días. E nada máis, pero cumprimento tanto da morosidade como o período medio de pago, vale? Isto é unha dación co cual queda explicado. Pasamos ao punto número 6, que é a dación de contas das resolucións da alcaldía dende o día 13 de abril de 2026, resolución número 334-2026 ata o día 14 de 6 de 2026, resolución número 630-2026. Algún comentario? Dado conta dese punto, pasamos ao seguinte: dación de contas das actas de Xunta de Goberno das seguintes datas: 30 de marzo de 2026, 20 de abril de 2026, 24 de abril de 2026, 8 de maio de 2026, 15 de maio de 2026, 25 de maio de 2026 e 27 de maio de 2026. Tédelas todos, non? Eso, sí. Pois dado conta destes tres puntos, pasamos ao punto de mocións. Temos dúas mocións presentadas por rexistro que están aquí na orden do día, que son: a primeira é a moción do PP, do Partido Popular, para a revisión da rede de saneamento e auga potable ante os afundimentos nas rúas e estradas. Fátima, si queres. Boas tardes a todos.
Nos últimos tempos vimos observando un deterioro grave, progresivo, no pavimento de diversas zonas do noso municipio, como foron a Rúa Ribeira ou a Rúa Condomiñas e a estrada DP 4803. Este deterioro estáse manifestando en forma de baches profundos, grietas e, o que é máis preocupante, afundimentos significativos nas estradas. Estos afundimentos da vía pública non son un problema meramente estético ou de desgaste habitual polo tráfico. Pola tipoloxía dos danos, todo apunta a que están directamente relacionados con deficiencias, fugas ou roturas na rede subterránea de saneamento e abastecemento de auga potable. As filtracións continuas de auga teñen o efecto de erosionar o subsuelo, descalzando o terreo que sostén o pavimento e provocando colapsos na superficie. Esta situación xera unha triple problemática que este concello non pode ignorar. Seguridade vial e peatonal, os socavóns suponen un perigo inminente de accidentes para vehículos, motocicletas, ciclistas e peatóns, especialmente persoas maiores ou con mobilidade reducida, pérdida de recursos, as posibles fugas na rede de auga potable van contra as políticas de sostenibilidade que debemos abanderar, danos estruturais, de non actuarse a tempo, a auga filtrada pode chegar a afectar edificios colindantes, derivando en problemas de gravidade maiores e grandes custes de reparación. É competencia e deber deste Concello garantir o correcto mantemento dos servizos públicos esenciais e a seguridade nas vías urbanas. Por todo isto, faise indispensable acometer unha auditoría e revisión técnica do subsuelo das zonas antes de proceder a calquera asfaltado superficial, que tan só serviría de parche temporal. É por todo isto que o Grupo Popular do Concello de Miño presenta a seguinte proposta: instar a área de urbanismo e infraestructuras para redactar un plan de choque e prevención para a revisión progresiva da rede de auga e saneamento nas zonas do municipio que teñen as infraestructuras máis antigas co fin de programar as inversións precisas a curto e medio prazo. Que previo a calquera obra de reasfaltado, en tanto a revisión íntegra non se teña rematado, se faga un estudo das redes de saneamento e auga e no caso que sexa preciso se faga previamente a renovación das infraestructuras. Moi ben, moitas gracias. Sí. Comentaste este... Sí. Bueno, para que me sale ahora, sí. Bueno, vamos a ver, esto que planteas, bueno, primeiro, na primeira parte da tua exposición, que non unha petición que faz a obra da Diputación, é dicir, é unha carretera que é xena a nos. E respecto á obra da Ribeira e á Rúa Condomiñas non teñen nada que ver unha ca outra. Efectivamente, a obra da Ribeira foi un fundimento precisamente por un deterioro importante das tuberías, e a Rúa Condomiñas, como ben sabedes que se trouxe moitas veces aquí a plena, formulastes preguntas, precisamente si se sustituiu toda a tubería, pero non sabemos exactamente onde ven a escorrentía ou onde están as filtracións de agua para que xeneren buratos. En todo caso, aquí falamos desde fai tempo porque se iniciou o contrato de licitación de auga e saneamento, está iniciado desde o ano 22. Recordade que xa trouxemos aquí a estrutura de costes e falamos moitas veces de que este contrato que está en tramitación esperamos traelo a licitación polo menos despois do verán. Esta obra exixe, despois de todo o plan que fixemos, que xa aprobamos, e que xa trouxemos a pleno, exixe unha auditoría. Eu xa falei moitas veces da auditoría e cando queirades vola pasamos. En esa auditoría precisamente fai o chequeo de como están as obras es decir, as condicións tanto de saneamento como de abastecemento. Dentro deses pregos e memorias dese proxecto, o sea, ese proxecto non, esa licitación, é obrigatorio facer un plan de actuación, o que se chama un plan director, e acometer as obras máis importantes de infraestructuras. Efectivamente, este plan director foi actualizando, seguramente este ano teremos que actualizar máis veces, se queredes copia, vos la daremos, donde prácticamente está feito e fanse as obras, as actuacións nos sistemas de saneamento e abastecemento, porque como ben sabedes, levamos con tuberías que teñen algunhas máis de 50 anos, entonces deterioranse e hai que sustituílas. Concretamente as obras que hablan neste plan director, que son 8 obras, das cales faltanos unha, como é o proxecto que temos xa aprobado do Azuz, para evitar filtracións na captación de auga. Temos a sustitución todas das tuberías de fibrocemento que non foron sustituídas, precisamente para evitar non só perdas de agua, sino unha mellor calidade dos servicios e evitar os afundimentos. Tamén en Sombreiro se fixo xa a sustitución de tubería, quero decir, e agora temos o proxecto da Ida Galía, que tamén é un fundimento. Esas obras, como xa están proyectadas e as que están executadas, xa non forman parte dese plan director, pero as outras, que son as 8 obras que son colectores de pluviales ou de saneamento para sustituir o fibrocemento, se queredes, cos proxectos están a vosa disposición. Polo tanto, seguramente non vos distes conta, pero isto que está despedindo xa está feito,
é simplemente a continuar a tramitación e a nova licitadora que ten que acometer precisamente esas obras de sustitución, que, como digo, aquí non se revisaron. En todo caso, cada proxecto que se fai de vial, si se revisa, como non pode ser de outra maneira, si se revisa, non só se sanea firme, que é certo que a mellor algunha obra en Sombreu nos pasou, pero é certo que si se revisan as tuberías, como pasou ahora no proxecto que temos da carreira, é dicir, as conducións de auga ou de saneamento, lóxicamente hai que revisalas antes, e temos varios proxectos que non están neste plan director porque son pequenos, pero sí que se fai a revisión de tuberías, por exemplo, se para aí na Rúa da Iglesia pluviales de fecales, é dicir, xa non é tanto que as tuberías sean antiguas ou que estén deterioradas por tantos anos, senón que nunca se sustituíron. E ademais, incluso, naqueles anos que se facía, mezclábase todo, fecales con pluviales, e iso xenera desbordamentos e moitos problemas que efectivamente fai deteriorar os firmes. Polo tanto, neste senso, votaremos en contra porque o que estades solicitando está feito, vale, non por outra cousa. Non, se eu non che digo que fales, Non, si queres. vou ser breve. Bueno, tamén de agradecer Non, miraba para ti por si. Sí, as explicacións por parte do Goberno, pues, que esa auditoría se está feita, pero bueno, entendo tamén que os exemplos que se traían eran varios, tamén se pode falar de Bañobre diante da Marquesina, que xa se ten feito algún parcheado de aglomerado. Entón, bueno, esa auditoría está feita, pois só falta aplicala. Entón, non sei se xa falando de cuestións urxentes ou reiteradas, se pode facelo a empresa que actualmente presta o servizo ou directamente o Concello, pero bueno, non, pois entón hai que agardar de brazos cruzados a... Non. Digo, a licitación. Non sei, sempre digo que... Eu non dixen eso. Iniciouse a tramitación, este ano contamos que se aprobe, e a nova licitadora tenes que executar. Evidentemente, como llevas a exixir a Espina, que efectivamente che faga esas obras que son de gran envergadura con un coste importante. Está claro. Sí, a que me estaba referindo, mentre estaba na miña intervención, era que entendo que entón a solución é agardar a nova licitación, porque se non o pode facer a empresa que actualmente presta o servizo, e tampouco, volvo a dicir, en cuestións urxentes ou reiteradas, tampouco pode asumilas o Concello, pois tamén entendo que eso, que vai ser un fastidio para a veciñanza, simplemente iso. Pero, a ver, eu creo que hai dúas cousas. Unha, que Emma tratou de explicar que efectivamente, que é un pouco o que pedía a moción de Fátima do Grupo Popular, o que tratou de explicar é que ese análisis está feito. É dicir, ese análisis está, hai un plan director, hai unha serie de documentos que están incluídos no que é o proceso de licitación, próxima licitación do Servicio de Agua e Saneamento. Que pasa? Que nese servicio de agua, na licitación do servicio de agua e saneamento, a partir de ir a precio, as empresas van ter a posibilidad, de feito, nos pregos vaise abrir esa posibilidad de que fagan inversións importantes. É dicir, non solamente vai ser que precio me oferta, sino tamén que inversións me ofertas. Entón, o bondo ese plan director é que aí se señalan as obras importantes as que o Concello seguramente non teríamos capacidade económica para facer en varios anos, pero si estas empresas que lles interesa que se lles adxudique o servicio, si van ofertar. Entón, estábamos falando do orden de ao mellor de 1 millón de euros que poden ofertar en obras. Lóxicamente, o que teremos que decirlle é cales son as obras que nos entendemos máis prioritarias e tal. Eso non quita que, efectivamente, cando se fai un proxecto para amañar un camiño ou para ver algún sitio que está fundido, por exemplo, a obra que vamos a licitar en breve, que aprobamos outro día o proxecto de asfaltar, fresado e asfaltado da Barrosa, Carreira e Raxel. Sí, tedes frío, baixamos era para enfriar un pouco. Parámoslo, entón. Se disposita al poño. Sí, entón, nesa obra, por o que se fixo antes de facer o proxecto, antes de facer o proxecto, o que se fixo foi un estudio das tuberías que pasan por esta vía, non? Que é unha vía principal, como sabedes, era unha vía antigua do Ministerio de Fomento, e era municipal. Curiosamente, pasaron a cámara, pasouse a cámara polos tubos, sabedes que hai unha posibilidade de verlo con cámara, e as tuberías están ben. O problema que houve foi
que cando se puxo a tubería principal que atravesa esta rúa, pois non se compactou ben a parte de encima da tubería. Entón, moita xente pensa que están as tuberías rotas. Por exemplo, ali onde está a mueblería e demais, que cada 2x3 se afunde, estamos botando, parcheando con asfaltados e tal, non? Con asfaltados manuais, vamos. Entón, eso está comprobada a tubería. Obvio, non quita que mañan rompa, pero polo de agora, os análisis das cámaras está feito. Entón, cando se faga eso, de feito no proxecto, se vos fixastedes, xa prevé que en esas zonas se faga unha compactación, en algúns casos doble ou triple, para que non se volva a fundir a parte que está encima da tubería. Entón, bueno, pues eso é así como se está facendo, é dicir, non se fai un asfaltado e de repente se encontra que depois hai buratos. Pode ocurrir, porque polo subsuelo a veces hai moitas cousas que non están controladas. Pero, bueno, eu creo que este análisis, a auditoría que fixo esta empresa especializada, contratada polo Concello, lóxicamente, pois, é un punto de partida moi importante. E, bueno, Fati. Ben, bueno, se a auditoría que se solicitaba está feita, ben feita está, o que sí que, claro, entendo que vai haber arranxos e que se realicen, porque realmente nos últimos anos xa van varios que temos o afundimento, que ao final tamén entorpece a vida diaria dos veciños. Por exemplo, no caso da rúa Condomiña, sí que é verdad que o estudo parece ser que non determinou que foran as tuberías, pero bueno, sí que é verdad que fora unha rúa que se había asfaltado non facía moito, que xa había presentado ali un burato, que se asfaltou e que pois houve que volver a facer a obra. Quero dicir, estamos para xestionar ben os recursos e non estar sempre na mesma rúa porque se produce sempre o mesmo problema, non? Entón, eso, que cando se vai a facer unha obra se asegure que esas zonas que tenden a afundirse, comprobar a que se debe e solucionar o problema. De todas formas, bueno, penso que aprobar a moción, se a auditoría está feita e comprometerse a esas revisións tampouco estaría de máis. O dito, o que pretendíamos con isto é eso, que se eviten perxuicios aos veciños e os inconvenientes como están tendo ahora os de Perves de verse incomunicados e ter que dar voltas. Creo que esa é unha estrada, sí que é verdad que é da Diputación, que non é do Concello, pero no que se evidencia a importancia de cando se vai a asfaltar revisar o subsuelo, porque neste caso xa estaba o asfaltado iniciado. É menos mal que foi antes de que se asfaltara, porque senón pois habría que volver a levantar e demais. Entón, a previsión nestes casos aforra cartos. Sí, bueno, de todas formas a carretera da Diputación, o sea, o que é a estrada que dices tú, non é un problema de tuberías, é un problema máis serio, bastante máis serio. Quero dicir, ese afundimento que tampouco se contaba con el, ibas a asfaltar e non se contaba con el, lóxicamente. O tema da rúa Condomiñas, antes de asfaltala, fixose un encamisado. Estaba xa de concelleiro aquí Agustín, é dicir, outro concelleiro de obras, e quedou un pouco reventado, despois hubo que asfaltala, pero volveu a salir o burato. Quero dicir, sí que se revisaron as tuberías, sustituírense, fixouse, eso, non sei se xa, por lo menos el decía que era un encamisado, o sea, poñerlle a tubería. Entonces, ese é un problema distinto. Non quita que eso a veces haxa tuberías que están ben e de repente xa rompa unha tubería. Estamos falando de obras que, como plantexas ti a moción, ademais, se entendeu que forman parte dun plan directo que é sustituir todas esas tuberías que son de fibrocemento, que teñen unha antigüedade máis de 50 anos, que ademais amenazan rotura e que son moi serias e moi enjundiosas, e ademais que non son agradecidas, porque os veciños levantas ya a calle e volves ya a tapar, deixas ya como a tiña, pero realmente son obras moi costosas e seguramente aguantarán outros 50 anos ou máis, non sei, pero bueno, son obras distintas. Bueno, pois, a ver, aclarado eso, eu, a verdad que o tema da Diputación, da carretera da Diputación, da estrada da Diputación, a ver, eso é unha cousa de corremento de terreno, non é porque estuveran mal as tuberías. Aí o terreno foise desplazando e tal. Touche toda a razón en que, efectivamente, o mellor antes de asfaltar tiñen que haber mirado esas cousas do terreno, pero, bueno, eu aí xa non é responsabilidade do Concello, é menos mal que non é o Concello que ten que pagar a obra, porque esa obra, a verdade que sale bastante caro facer eso. Sabedes que ademais teñen que facerse pilotes de 30 metros, 26 pilotes, o sea, eso vai ser un proxecto de envergadura, non? Bueno, pues, evidentemente, pues, a Diputación terá que tamén facer os seus estudios e demais. Eu, pola nosa parte, eu creo que con este estudio temos bastante avanzado
cando agora se saque xa a concurso o proxecto este, pois xa nós tamén, lóxicamente, vamos a valorar que obras máis importantes temos. Temos unha zona que, aunque parezca que non, pero a zona toda de Rabazal, toda esa zona está bastante deteriorada, todas as tuberías, e se inundan no inverno cando hai chuvias moi intensas, se inunda sempre. Bueno, pois é unha zona, eu creo que a acometer de forma global. Claro, se iso fai o Concello, imaginadevos o que pode costar levantar eso, poñer as tuberías e tal, pois costa máis de 1 millón de euros. Entón, eso, pois, home, pois pode ser unha boa oportunidade para que ao sacar este prego, pois, que se metan esas obras costosas. Cambiar o fibrocemento que cambiamos en Sombreu nun tramo de, non me acordo, pero serían 700 metros, 800 metros, foron 200.000 euros. E cambiar agora, imaginadevos, cambiar todo o tramo de Sombreu hasta aquí, hasta a ponte da autopista, que xa ixe fundición, ou dali da parte de Sombreu para arriba, pois tamén son tramos moi caros de acometer. Bueno, pois eso teremos que ir facendo pouco a pouco, pero se se fai con esta licitación, pois mellor. Vai levar un tempo, pero vamos a forrar de gastalo con cargo ao presuposto municipal, non? Bueno, pasamos vamos a votar, non? Votos a favor, 4 votos a favor, votos en contra, 7 votos en contra. Nos queda rexeitada por maioría absoluta. Pasamos a seguinte moción, que é a de moción do Grupo Mixto BNG para reclamar medidas de reducción da contaminación acústica da AP9 na urbanización Costa Miño. Alberto. Dou lectura. A contaminación acústica constitúe un problema ambiental e de saúde pública que afecta de maneira directa a calidade de vida da veciñanza. A exposición continuada a niveis elevados de ruído pode provocar alteracións de sono, estrés, dificultades de concentración e outros problemas de saúde amplamente recoñecidas por organismos públicos e científicos. No noso Concello, a organización Costa Miño vese afectada polos ruídos xerados polo tránsito constante de vehículos na AP9, particularmente na contorna dos bloques de edificios máis próximos a esta infraestructura viaria, no límite co Concello de Pontedeume. A intensidade do ruído resulta especialmente perceptível durante o período nocturno, cando diminúe o ruído ambiental doutras fontes e a contaminación acústica derivada do tráfico da autoestrada repercute de maneira máis directa sobre o descanso das residentes. Como xa sucede noutros puntos do país, especialmente en zonas residenciais situadas nas proximidades da autoestrada, resulta necesario avaliar os niveis reais de contaminación acústica e adoptar medidas correctoras cando se superen os obxectivos de calidade acústica establecidos pola normativa vixente. O Ministerio de Transportes elabora periódicamente os mapas estratégicos de ruídos e os plans de accións contra o ruído para identificar as zonas afectadas e planificar actuacións correctoras. Neste sentido, en setembro de 2024, este Ministerio publicou o último estudo onde recollía que o tramo da AP9 que discorre a carón da urbanización Costa Miño non cumpría cos obxectivos de calidade acústica. Polo tanto, se a situación da urbanización de Costa Miño xa está avaliada desde hai aproximadamente 2 anos, o seguinte paso debería ser estudar solucións que permitan reducir o impacto sonoro sobre a veciñanza. A protección da saúde e do benestar da veciñanza debe ser unha prioridade para todas as administracións públicas, polo que é necesario executar as medidas correctoras necesarias para garantir o dereito ao descanso e a gozar dun entorno adecuado para as veciñas e veciños de Costa Miño. Por todo isto, o que propón o BNG é instar ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sustentável e a empresa concesionaria Audasa a estudar e executar as medidas correctoras necesarias para reducir o impacto acústico sobre a veciñanza afectada da urbanización de Costa Miño, dar traslado destes acordos tanto ao Ministerio, á Delegación de Goberno e á empresa concesionaria Audasa e facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a toma de cantas medidas foren necesarias para cumprir estes acordos. Moi ben. Sí, vamos a ver, a nós esta proposta que traes ti xa non la plantexaron tamén os veciños, quero decir xa no ano 24, concretamente foi a comunidade de propietarios das VP6 da urbanización de Costa Miño que nos pediron precisamente a colocación de paneis contra o ruído na zona que colinda ca autopista
lle dixemos que, bueno, que eso non era competencia nosa, que en todo caso era competencia da Audasa, a que se lle haría traslado, porque é certo que o ruido do tráfico repercute negativamente no benestar das persoas que están afectadas. En todo caso, nós o que si consideramos é que efectivamente estamos de acordo con esta proposta, no sentido de que hai que cuidar aqueles aspectos, probablemente eses niveis de ruido se incrementaron porque a Audasa o que fixo foi cortar unha serie de arbolado a carón da autopista. Realmente, cando foi no 24, cando nos pediron o da VP6, foi precisamente por unha tala de arbolado que fixeron ali. Eso lles incrementou o nivel de ruido. Por lo tanto, non estaría mal, estamos de acordo en que se lle traslado tanto ao Ministerio como a Audasa para que poñan unha serie de paneis acústicos para evitar o ruido e efectivamente que eso mellore a calidade das persoas. Hombre, mellor serían sempre paneis vexetais, pero bueno, eso despois que as malezas e co tema de protección de incendios é difícil facer unha compatibilidade, porque esas pantallas que suelen poñer nas autopistas, a verdad que son bastante feas e non se encuadran moito no entorno, pero bueno, en todo caso facemos o traslado, non temos ningún problema, estamos de acordo, vale? Un comentario? Bueno, pola nosa parte tamén estamos de acordo coa moción que presenta o Bloque. Sí que é certo que o ruido da autopista é importante. Eu vivo preto e escoitase na miña casa, non quero pensar os que viven abaixo. Creo que é unha medida que xa se tería que ter adoptado fai tempo. Quero dicir, no momento que hai vivendas tan preto da autopista que deberían haberse ter adoptado, así que imos apoiar a moción. Moi ben. A ver, nos trasladaremos a moción tal como está redactada. Despois, supoño que se chegan a aceptalo no Ministerio, eles mirarán que tipo de paneis poñen. Eu, a verdade que os paneis a min non é que me convenzan moito, porque por onde vas por aí, pola 6 hasta Madrid, ves paneles a veces que son bastante antiestéticos, e incluso po tema de aves e demais, pois tampouco son moi... Eu aí non me imagino os paneis, terán que poñer algún tipo de seto verde ou non sei que farán, pero bueno, eso é cousa dos técnicos do Ministerio e xa verán o que se fai. A verdade que esa é unha zona moi bonita, desde as casas hasta a autopista está o campo de golf, ainda polo medio e tal, hai unha zona máis estreita, pero sí que pode ser necesario facer aí unha limitación do ruido. Agora, como farán? Nós, en principio, vamos a votar, creo que, polo que decides, vamos a aprobarlo por unanimidade. Despois xa veremos o que fan no Ministerio. Sobre todo en Audasa, que é o que ten a competencia. Bueno, votamos entonces. Votos a favor? Vale, pois aproba por unanimidade. E pasamos ao punto seguinte, que é informes do equipo de goberno, que non hai ningún informe. E o punto 10, que son rogos e preguntas. Eu non teño aquí ninguna do Grupo Popular. Orales. Tes copia ti, non? Pois entón, que empezamos por rogos, faz ti primeiro e despois... Ou primeiro as escritas, veña, depois as orales. Pero vamos rogos e depois preguntas ou... Non, primeiro rogos e depois as... Vale. O primeiro, veciñas e veciños de Bañobre trasladaron ao BNG a súa preocupación polo estado da estrada que conecta a Praia Grande coa ponte do Baxoi. No inventario de camiños municipal coa referencia 166 nas inmediacións do local social. Segundo indican, a curva ten escasa visibilidade e un firme deteriorado que fai que os vehículos invadan parcialmente o carril contrario para realizar a trazada con seguridade para o propio vehículo, ou dicir comodidade, mellor dito, e esta circunstancia, unida á velocidade a que circulan moitos vehículos, incrementa notablemente o risco de accidente nun punto moi transitado. Por todo exposto, solicitamos ao Goberno Municipal que repare o firme neste tramo e que avalíe a adopción de outras medidas complementarias de calmado de tráfico que contribúan a mellorar a seguridade viaria da zona. Está contemplada unha reparación integral do vial e unha vez se repare, pois mellor miraremos a ver que facemos, porque os reductores tampouco os quere a veciñanza porque fan ruido, pero eso sí está contemplado. O que che iba a preguntar, Alberto, aquí falas de medidas complementarias de calmado. A que te refires? Señais?
Sinais... Sinais hai pouco caso lle fan. Sinais non fan efecto. Moitas veces... Pasos ou como se chama isto... Sí, lomos de asno, sí. tal. Eso causa moito ruído. Non, As bandas. reductores van ruido. Bueno, o lomo de asno tamén. Cada vez que pasa un camión con un remolque ou algo, e os tratores e tal, eso fai moito ruido. Entón tamén hai que pensar logo a ubicación, que é outro problema. É dicir, nos, desde logo, no proxecto de Barrosa, Carreira e Raxel xa van contemplados pasos elevados e tal, pasos de cebra, porque, bueno, por aquí hai moito tránsito e tal. Tampouco podemos abusar dos pasos elevados, porque evidentemente tampouco pode ser un escalestre, non? E ali nesa carretera que vai desde a praia hasta, digamos, hasta a Marquesina, hasta a capela de Sampaio, porque outro tramo xa sabedes que é da Diputación. Desde a nosa idea sería a ver se somos capaces de coordinar ca Diputación para que eles fagan o primer tramo e nos facer o resto. Bueno, pero eso a mellor xa é máis difícil. A cuestión é que pensemos onde vamos poñer esos lomos de asno, en caso de cando se faga o proxecto. Eu, se queredes, o traemos aquí un día unha comisión informativa, aunque este fora do orden do día e tal, eu falamos, porque aí habría que falar antes cos veciños, porque eso fai moito ruido, xa vos lo digo, eso causa despois queixas, es que son de caucho, eso xa totalmente inapropiadas, totalmente inapropiadas. E ali, claro, o tramo onde máis corren os coches é precisamente onde están as casas, que desde o local social tirando hacia a playa, ali hai unha recta así de 200 metros, que ali sí que pediría un lomo de asno desos. Cando falo de lomo de asno me falo como o que está diante do bar Miño, unha cousa así, para que reduzcan a velocidade. Claro, ali paso de cebra non teñe sentido, porque non hai acera polo outro lado. Hai acera por un lado, polo outro non. Entón, un paso de cebra non ten sentido. Pero, claro, para baixo xa non hai tantas vivendas, polo tanto a velocidade, pues, bueno, tampouco é un problema. O problema é onde están as casas. Pero os reductores, a ver, poñer señais, pódense poñer, eso non ten, digamos, non é contraria á xente a poñer as señales, pero sí que é inefectivo, porque o que quere correr, corre igual, dalle igual a señal. Pero bueno, en eso o vamos contemplar cando se faga o proxecto, e o falaremos aquí, a ver onde se pode poñer un reductor. Eu creo que ali con un reductor podría ser suficiente. Bueno, pasamos á segunda. Veciñas e veciños de Bemantes continúan a trasladar a súa preocupación pola velocidade excesiva a que circulan numerosos vehículos polo núcleo, especialmente durante os períodos no que se realizan cortas forestais e aumenta o tránsito de camións madeireiros en dirección a Gallamonde. Esta situación xera unha sensación de inseguridade entre a veciñanza e supón un risco para residentes. Por todo exposto, solicitamos ao Goberno Municipal que intensifique a vigilancia e o control da velocidade neste tramo durante os períodos de actividade forestal e que estude a implantación de medidas eficaces para reducir a velocidade dos vehículos pesados ou limitar o seu paso polo núcleo cando existen itinerarios alternativos máis adecuados. E aquí xa falamos de que no núcleo de Bemantes sí que hai esas bandas, pero pouco caso fan. Claro, ali as bandas puxéramos, creo que dúas, na pista que vai de Chao, baixando hacia Uilló, hacia Gallamonte, vamos. Claro, eso, cando os puxemos, xa nos pediron que as cambiáramos un pouco de sitio precisamente polo ruido. E depois puxemos, despois houve outra que puxemos diante da escola infantil, que é casi ao lado da iglesia, que se arrancaron. A ver, sabemos quen foi e tal, e sabemos que volverán a facer se a volvemos a poñer. Lóxicamente non temos probas documentales, pero si sabemos porque, bueno, ao final as cousas se saben, non? Entón ali, pois xa... Si, aí se repuxo, pero máis baixa. A ver, aí o que nos pedían da escola, precisamente os pais que tiñan os nenos ali na escola, que fora a que tiñamos. Pois aí se repuxo, é como a que está na entrada de Miño, na Barrosa, antes da
da rotonda que non ten efecto ningún, porque está tan baixa, aí eu poso unha alta, que agora cando fagamos a obra teremos que facelo. Pero bueno, eu non sei, ali por Gallamonde, pois o mellor se pode poñer algunha baixando, pero claro, o problema que hai é que podela poñer para que non collan velocidade, pero é que por ali, unha vez que pasas as 3 casas que hai no Illó, xa depois xa non hai casas, hasta o campo de fútbol, o sea, incluso do campo de fútbol para baixo non hai casas. Entonces, é claro, poñelas polo centro de Bemantes, a mí me parece que causar unha molestia aos veciños, eu creo que é innecesaria. Eu isto teño falado ca asociación de veciños e tal, es que puxemos foi tamén de acordo ca asociación. Entón, non sei, volverei a falar con eles, se ven que é innecesario algunha máis, se pode poñer, que eso nós non teríamos problema en poñelas de caucho, porque eso é, digamos, inmediato. Porque ti, as zonas concretas, non che dixeron as zonas concretas. Che din da baixada... Claro, da baixada a Gallamonde, que sí que é certo que, bueno, ainda que se igual non tanto no medio, pero sobre todo nas entradas e saídas dos núcleos, volvemos para que os coches frenen, porque, bueno, a velocidade, o que comentabas ti agora, non só polo propio núcleo, senón unha vez que deixas as casas e baixas para Gallamonde, bueno, os coches a 30 ou 50 non baixan, e, bueno, os camións tampouco, e frenar ao final un camión cargado é complicado. Entón, bueno, é igual mellor ter a molestia de ter que pasar todos os días sobre un lombo de asno que sexa, que un susto maior ou un percance maior. Podemos mirar de poñer ali un caucho a maiores, por ali. Bueno, pasamos, estes son os rogos, pasamos aos rogos orais que ten Fátima, non? Ben. Os veciños trasladaron a este grupo que algunhas das marquesinas das paradas do bus que se atopan nas parroquias presentan deficiencias que impiden que cumpran coa súa función, especialmente nos días de inverno nos que chove, xa que moitas meten auga. Xa que nesta semana rematan as clases e de cara ao próximo curso instamos ao Goberno Municipal a que, aproveitando a tempada do verán, realice unha revisión das mesmas e leve a cabo os traballos de arranxo ou, no seu caso, de sustitución. E a segundo, xa vai dar comezo o verán e, como sabemos, o noso municipio é lugar de destino de moitos visitantes, especialmente nas nosas praias. Preocúpanos que, estando a estrada de P4803 cortada nun tramo, poidanse xerar problemas, xa que a sinalización actualmente instalada non é suficientemente visible, o que está a xerar problemas, os cales, de cara á tempada estival, pódense incrementar. É por isto que solicitamos ao Goberno Municipal a que insta a Diputación a que sinalice dunha forma máis visible os desvíos provisionais e a que nos bloques de formigón dispostos para pechar a estrada se dispoñan sinais luminosos, xa que a visibilidade na noite non é boa. Si, eso, mira, eso contesto eu porque además o falei directamente ca Diputación. Eles están facendo uns carteles moito máis grandes. Aí, bueno, están ca empresa que fai a cartelería e tal, e se van a instalar nos mesmos lugares onde están os de ahora. Os de ahora, para ver a letra, tens que acercar co coche hasta ali, e ali cando ves a letra, xa te tens que desviar. Entón se van a fazer uns moito máis grandes, eso xa se van poñer nesos sitios. De feito, nós temos algún máis que vamos a facer, probablemente, que poñeremos en algún sitio concreto para tal. As sinais luminosas, decirvos que eso vin eu en persoa, que había nada máis poñer os bloques de formigón onde está, do lado da baixo, no lado da Casa Barco, según entramos daqui e según vamos daqui, ali se puxeron destas sinais que son intermitentes, luminosas, metidas no hostal, e baixaba eu co policía, precisamente que viñamos de ver ali como estaba o tema, e pillamos a uns rapaces que se estaban roubando. E bueno, pois o policía identificou o rapaz e tal, e tuvenos que volver a poñer. O problema que temos cas sinais é que tens que blindalas, pero hoxe todo é atractivo, bueno. A ver, ali, eu creo que os bloques de formigón se ven bastante ben, están separados bastante. Nós o que vamos a intentar, que nas sinais que se van poñer agora da Diputación, é que a xente colla a entrada de urbanización de Costamiño, que non vayan por Bermaño, eso xa se vai poñer, e se vai poñer usos solo residentes ou algo así no de Costamiño, perdón, no de Bermaño. Entón que cheguen hasta a rotonda, hasta a primeira rotonda, onde vai ir o Gadis, en esa rotonda xa que xiren á esquerda para ir a DP 4802, non?
e xa vas baixar para Perves ou coller para San Xoán ou Pontedeume ou que sexa. E as luminosas, a ver, agora non están, e poñer puxeronse. Podelle pedir que poñan máis, eso non hai inconveniente en pedilas, pero é un problema, Hoxe todo é atractivo. Non sei que fan con elas, pero había 5 por lo menos. Bueno, non sei se te querías comentar algo deste tema. Pois... bueno, das marquesinas. Das marquesinas, sí. As marquesinas teñense que instalar sí, pero, en próximos días. Fátima se refire ás marquesinas que están polos núcleos de poboación. Vanse cambiar, xa están para entregalas agora, levamos 4 meses de entrega. Eu creo que as van entrar agora en xullo ou en agosto, espero que sea en xullo. Van traer marquesinas para poñer unha na Ponte do Porco, na estrada. Sabedes que hai unha vella ali podrida que é do Banco Pastor, ainda fai publicidade do Banco Pastor. Temos outra en Viadeiro, que según vamos hacia Ferrol, a marxe dereita hai unha nova, que é de cristal. Bueno, pois a marxe esquerda hai outra que non sei de que é dun banco, ahora mesmo non sei se é do Pastor tamén, que esa tamén está bastante estropeada. Se van poñer aí Ponte do Porco e Viadeiro, 2 novas, e despois 2 na Ponte Baixoi, vamos, nas 2 paradas que hai en Ponte Baixoi, debaixo de Gallamón. Aí se van poñer 2 marquesinas. Esas van ser novas. Despois, claro, habrá que revisar as que dices ti, que están bastante ben, é dicir, as que hai, por exemplo, en San Xoán son de pedra. Teñen tellado... Que pasa? Que? Teñen goteras, claro, teñen tellados, e pois teñen entre a tella, a ver, o formato non é o máis axeitado, porque entre a tella e as pedras verticais hai unha distancia ao mellor de 30 ou 40 centímetros, entón por aí cando chove entra auga, entón iso sí que ya hai que facer ao mellor algunha reforma, e desde logo as tellas hai que revisalas e cambialas, pero bueno, iso é unha labor de mantenimento que podemos facer agora no verán, canto se acabe este apuro dos espacios verdes e tal. Non sei quen iba a dicir. E preguntaros na parada que hai na praia, xa non hai marquesina. A parada que hai na praia, frente ao Rocamar. Onde está o Manuelito que lle puxeron a muller de para? Sí, aí hai unha marquesina. Como que non? Home, eu fai pouco pasei por ali e non había. O metacrilato que tiña que ter. Pero ali hai unha estrutura de pedra con... É de pedra con... Sí, a ver, eu mañán... O metacrilato estaba rota. Non, que é de pedra, eu creo que é de pedra. A que está en frente ao Xavi, ali é unha de pedra. Sí, eu creo que é de pedra. Ao lado do busto de Carmen Esteve. Eu creo que é de pedra. Quitamos unha pedra ali que quedou ali. Sí. Pois yo digo, pois non sei. Había unha pedra metida no medio da marquesina. Había unha pedra que caíra. Sí, sí. Pero que hai un jardín ali ao lado, Sí. era de metacrilato e non tenía... Pero eso xa fai... Eso fai moito que non vas por ali. A ver, eu... Igual alguna estás con Mañán porque cae unha pedra. Mañán o miramos, pero... Que quitáramos a pedra. Son 5. Veñen 5. Para onde é a quinta, entonces? Para Perves de Dios se dijo que non. No, eran para... Eran Leiro. En Leiro, na parte de subida, sí, é verdad, son 5. Sí, é verdad. En Leiro, dixen Viadeiro, Ponte do Porco, Ponte Baixo e Leiro, sí. Bueno, eso se mirará. Bueno, pasamos ás preguntas, entón. Empezamos polo BNG, que as presentou por escrito. Vale. Pais e nais da Escola Infantil Municipal da Ceboliña trasladaron ao BNG a súa preocupación polas altas temperaturas que se rexistran no edificio, sobre todo na aula de 0 a 1 anos. Segundo indican, durante os días de sol, esta aula supera amplamente os 25 graus debido á súa orientación e á maior exposición solar, mentres que durante o inverno presenta temperaturas máis baixas ao non chegar a calefacción coa mesma eficacia que o resto das dependencias. Por todo isto, o que formulamos é se é consciente o Goberno Municipal destes problemas de climatización e se o Concello pensa instalar un sistema de climatización que garanta unhas condicións térmicas adecuadas durante todo o ano. De ser así, en que prazo? Sí,
Contesto, sí. Bueno, a escola infantil conta con radiadores eléctricos, efectivamente este goberno é consciente e por iso ten un proxecto xa de enxenería para renovar a climatización que consiste na instalación de casetes no teito de aire frío e calor para quentar en inverno ou refrixerar no verán. Debido ao elevado importe, que é preto de 100.000 euros, o noso objetivo é buscar financiación mediante as subvencións para a mellora da eficiencia enerxética, especialmente as que convocou Enega. Contamos que ter a financiación, xa que temos o proxecto. Non hai... Ao mellor podes poñer provisionalmente ao mellor algún ventilador ou algo, pasa que eso creo que xa os ibades comprar, non? Ventiladores xa hai ventiladores. O sea, o que nos comentaban é que mesmo o venres pasado, que non foi o peor dos días, que xa están a 26 graus. Entón, bueno, ainda que se esa temporal ou así un pouco máis de caseira a solución... Que é o que... Pero, Yoli, ti estabades cos ventiladores, non? Estabades. Somos conscientes, porque non é solo xa de... Non é un problema deste ano, de feito, eso se intentou solucionar con ventiladores, obviamente non é o resultado, e sí que ahora estamos, como salida emergente, a compra de como se chama, José? Non me sale. Aire acondicionado. Eso, aire acondicionado portátil. Incluso como dato a maiores, porque se nos ves en inverno con esta proposta, tamén sabemos que os radiadores son acumuladores, non quentan o suficiente, entón, bueno, o aire acondicionado portátil incluso vai a vir xa para aire quente e que en inverno lle poidan sacar rendimiento, e si estamos eso, porque sí que é verdad que fai calor ali dentro. Siguiente. Sí. Recentemente, coñeceuse que a estrada DP 4803 Caraperos permanecerá pechada durante a tempada estival e ao mesmo tempo as obras de renovación do firme na recta da Praia Grande supuxeron a eliminación dun número importante de plazas de estacionamento. Tendo en conta o incremento de visitantes que experimenta o Concello durante os meses de verán e a previsível presión sobre os núcleos de Miño e Bañobre na procura de aparcamento, formulamos as seguintes preguntas. Se o Goberno realizou algunha avaliación do impacto que estas circunstancias terán sobre a mobilidade durante o verán e se ten previsto adotar algún tipo de medida para evitar posibles problemas de tráfico e aparcamento que se poden producir, sobre todo nos meses de xullo e agosto, por ser os de maior afluencia. Bueno, a resposta é sí. Efectivamente, sí se fixe unha evaluación do impacto da mobilidade durante o verán. Porque a política deste goberno non é que canto máis coches que ollan na playa, pois mellor. Eso é o que se fixo nas últimas políticas que facía o Partido Popular. Parece mentira que agora o BNG queira volver a ese tema e aumentar o aparcamento na playa. A verdad que é un pouco contradictorio defender o medio ambiente e pedir máis aparcamento na playa. A prioridade deste goberno é priorizar o disfrute do areal por parte dos usuarios durante todo o ano, mantendo un equilibrio entre a capacidade de carga do areal, a sostenibilidade ambiental e coidando especialmente as dunas, de acordo ca reforma que nos fixo Costas do Estado. O novo diseño é pintado na estrada, o que buscou é facilitar a mobilidade peonil, reordenar o espacio para garantir a seguridade das persoas e que non teñan que moverse serpenteando os vehículos estacionados en batería, que, como sabedes, ademais realizaba unha incorporación moi peligrosa a marcha atrás sin visibilidade. O parking público da Praia Grande chega a estar completo un 20% dos días da tempada, é dicir, a Praia Grande de Miño ten aparcamento suficiente, inda que non sea gratuito pos que non son residentes. Bueno, por residentes é de 12 euros, pero por non residentes o precio máximo diario son 5 euros, cando un helado che vale 3. Polo tanto, conta con aparcamento. Non se reduciron plazas. Decir isto é unha versión simplista. É dicir, o que se fixo foi unha reordenación da Praia Grande dentro dos marxes e dos informes que tiñamos de seguridade, accesibilidade, visibilidade, protección do espacio lunar, seguridade dos peóns e dos vehículos para aparcar ou salir. Antes era unha carretera, agora ten que dar cabida a minusválidos, coches de emerxencia. Home, eu creo que quedou moi ben reordenado todo eso, tanto para as persoas como para os coches. E tamén queremos que se utilice o espacio do triángulo, porque o que fai a xente ir a aparcar a zonas para evitar que outros vehículos transiten ou impedindo aos peóns, cando a mellor no parking hai prazas sobrantes.
E é certo que eso, a vixiancia, por outro lado, tú falas da vixiancia do tráfico, nós temos a vixiancia que temos, pero nos sabemos e garantizamos que multas póñense na tempada do verán, póñense e véndelas, porque a xente fai un pouco que lle dá gana. E iso é o que hai que facer, sancionar os vehículos. É dicir que hai que facer un conxunto de todo o que se fixo, da protección medioambiental deso, e conxugar evidentemente unha playa urbana, pero por eso se reordenou todo eso, por lo tanto esas medidas están adoptadas. Penso que o único case feito inegável que se recolla na pregunta é que sí que se reduxeron prazas de aparcamento na reta da praia. O sea, o máis importante para ti é reducir os vehículos. Bueno, estou no meu uso da palabra. O que me refiro é que o feito inegável é que sí que se reduciron prazas, e vou dicir, o outro feito inegável é que a xente vai seguir vindo á praia durante o verán. Entón, o problema que vemos nós é non tanto de ampliar as gallas prazas de aparcamento, pero se reducen, o que pode provocar é que os coches que xa estaban vindo a Miño ao longo do verán buscan aparcamento noutras zonas. Concretamente, como xa pasa outros veráns, é por proximidade Miño e Bañobre, e iso supón problemas de mobilidade, porque sí que é certo que hai coches que aparcan onde non deben, subíndose a ver as rúas ou ocupando camiños. Entón, nos o que preguntamos é se o Concello, o Goberno Municipal prevé ou ten previsto algunha medida a maiores ou extraordinaria polo que poida pasar este verán, nada máis. A ver, ibas a contestar, sí, perdona. No, bueno, que de verdad que me resulta contradictorio todo o que estás dicindo, porque antes que coches aparcaban en batería pasaba exactamente o mismo, e había máis plazas de estacionamento. Se eu acabo de dicir que o 20%, o sea, se o parque non se enche e a xente aparca onde lle dá gana e hai que sancionala, pois haberá que sancionala. É que, sinceramente, eso pasa en todas as praias, en todos os sitios. Habrá que multar a xente que non sabe aparcar nos sitios que ten que aparcar, cando moitas veces o triángulo está baleiro ou a medio ocupar. E a xente vai aparcar por o cementerio, vai para Bañobre ou vai para sitios que non debe ir, evidentemente. Entón, que medidas? Reforzar o sistema policial para que sancione. A ver, no verano vai haber policía auxiliar, non? Que ven de reforzo precisamente para os 4 que temos en plantilla. E despois eu creo que aí o explicou ben Enma. A ver, non se trata de ter máis capacidade de coches, o que se trata de que a capacidade que haxe sea unha capacidade organizada e regulada. Hai un aparcamento de pago que a cantidade de €1 hora, máximo no día son 5 euros. A mí me parece que para unha persoa que ven de fora de Miño, que ven co seu coche e quere disfrutar desta playa tan bonita que temos, e que desde que se fixo ahora a recuperación ambiental, ainda estes días está costas trasvasando a area da zona da ría onde se acumulou, trasvasando para aquí para a esquerda, para que precisamente a playa teña máis servicio, máis utilidade e este moito mellor. Pois despois de facer todas estas actuacións de asfaltar a carretera que a fixo a Diputación, a petición do Concello, e de pintar como se pintaron todas as plazas e demais, eu creo que iso, a ver, é que o aspecto que dá esta playa ahora non é para ter os coches ali a monte. Os coches teñen que estar ordenados, e depois hai unha cousa para min moi importante, que é o tema da seguridade. Non pode ser que eu que paso moitas veces, que veño de Bañobre, e que os que vimos de Perves, os que veñen de Perves e tal, e vimos pa Miño, nos encontrábamos con xente que iba ao maletero, abría o maletero e se metía para as casillas, e se metía no carril. Entón tens que ir frenando, tal. Depois os que salían marcha atrás, hasta que chegaba só do condutor xa tiña medio coche metido no carril, o sea, había que ir facendo zigzag. E acordadevos que antes había coches aparcados polo lado da marisma, que xa se reduxo cando se puxo esa barrera de madeira, cando fixo Costas a actuación esta. A ver, non se trata nin de que collan máis nin de que collan menos, que collan os necesarios, é dicir, os que a capacidade que ten a playa. Non nos olvidemos que iso é un conxunto dunar marisma, é dicir, antes, Alberti, ti falabas da pasarela e tal, por exemplo, esa carretera, todos os técnicos dicen que no seu día se fixo e non se debería de haber feito por aí. Iso o di todo entendido en esa materia. Claro, ahora mismo esa carretera, desde o meu punto de vista, é inviable quitala.
pero o que tampouco podemos facer é saturar de coches porque queren vir á playa. Se queren vir á playa non hai ningún problema, teñen o parking de pago, entran, está mecanizado, fan o seu pago na caixa, é super cómodo, é un espacio verde que está ali e tal, e non se lle carga tanto a zona dunar, porque aunque non parezca que tal, as dunas son móviles, as dunas precisamente se fixeron esas barreras con cordas para que a planta enraíce ali, esa planta ten 4 metros de raíces que fan reticulares, entón todo eso protexe que a duna non se desplace. A carretera fai xa de freno, pero se que ainda encima metemos máis coches, xa non digo os coches, é toda a carga humana de xente que pasa tal. Hai unhas pasarelas de madeira, hai unha senda peatonal que se quitou a madeira que antes era moi escurrediza e demais, e, bueno, creo que quedou bastante ben, estou moi contento. Bueno, pois eu creo que o que temos que facer é que entre todos colaboremos para que se cuide a praia. E despois, oye, non pasa nada que unha persona que vende lexos e ten que aparcar no parking, pois, oye, tamén axuda a que o Concello teña uns ingresos e contribuya a pagar os servicios que o pobo de Miño co seu orzamento está pagando socorristas, está pagando un policía auxiliar, está pagando a limpeza de baños, 5 controladores na hora, podas, cortar a erva, limpar a praia, que pasa o trator todos os días, poñer as bollas, un montón de servicios que costan moito diñeiro e que estamos pagando con os nosos orzamentos. Temos algunha subvención tanto da Xunta como da Diputación para pagar parte dos socorristas e tal e cual, pero non chega para... O sea, o que se recauda aí non chega. Entón, bueno, a xente ten que ser consciente. A min hai veciños a veces que me din tedes que poñer o cobro na carretera, pero non podemos poñelo porque é unha carretera da Diputación. Entón, bueno, pois non se pode facer eso. É claro, nós o que non vamos facer, eu que creo que foi erróneo no seu día cando se asumeu aquí carreteras da Diputación a cargo do Concello. O vemos na carretera da praia desde o cruce hasta a curva, que foi asumeuse esa carretera, que agora temos que arreglar o Concello. En cambio, que siga sendo a Diputación, e a Diputación pois ten unhas normas que non deixa cobrar. Entón, bueno, pois eu creo que os coches van a Bañobre, pero que xa iban antes. Pero xa cando había camping ali, camping non era camping, cando había tendas de campaña ali as Gallo, xa os coches aparcaban onde lles daba gana. Non tuvemos que poñer fai 3 anos carteles no cementerio de Miño para que os coches non foran a aparcar ali ao cementerio. Había coches en batería por todos lados. E máis había ao lado da marisma que se ocupaban de coches. Entón o problema non é de coches, o problema é dos condutores. O problema é dos condutores. Antes falábamos do tema da seguridade vial por Bañobre e por outros núcleos. O problema é dos condutores. Se os condutores respetaran as sinais, todo iría moito mellor para todo o mundo. Que pasa? Que aí o condutor chega e ve parking de pago, 1 euro a hora. Carísimo. Chico, pero que depois te vas a tomar unha cerveza e che costa 2,5 euros, ou na terraza 3. Entonces, a ver, eu creo que temos tamén, desde o Concello, temos que facilitar e concienciar que a xente colabore co Concello. Que aquí non é cuestión... Digo o Concello, e recordade que cando falo do Concello somos todos, non é o goberno municipal, somos todos. Eu en Miño non oigo máis que felicitacións da xente de Miño que me felicita precisamente por haber feito este pintado, que además este pintado, oye, quedou moi chulo, jolín. E creo que se ven distintas as marcas onde van a aparcar os socorristas, onde van a aparcar as persoas de mobilidade reducida, temos unha plaza para o vigilante da cofradía. Hombre, eu creo que se fixe un esforzo considerable. Bueno, pois que vai haber unha persona de non sei onde que di, bueno, eu non quero gastar 3 euros no parking. Bueno, pero vai alá arriba a Bañobre, alá a non sei onde, e pois vai xa andando cargado cas... Home, eu creo que iso temos que ir pouco a pouco erradicando, e pouco a pouco se vai erradicar. Sigue vindo xente a Miño a punta pala, porque se dices, non, é que non ven xente ao comercio e tal, ven igual, a xente ven igual. A playa que temos é a mellor playa de Miño. Iba a decir de Galicia, pero en Galicia hai moi boas playas, hai playas moi atractivas, pero Miño é unha playa que queda cerca de todos os lados. Temos Perves, en Perves sí que hai un problema grave de aparcamento, porque antes había as leira parkings, bueno, cada vez hai menos leira parking, pero na praia de Miño tense que regular. Eu creo que é acertada esta medida. Eu non creo que se soluciona o problema que ti mencionas, non se soluciona poñendo máis plazas de aparcamento, porque xa estuvemos. Perdona porque é reiterado, pero me gusta facer énfasis en isto, porque eu creo que
Ao mellor, se ven alguén de fora, pois che vai dicir, oi, aquí antes había máis plazas, sí, pero ti fala con xente de Miño. Xente de Miño, que tal? Están encantados. Polo menos que falan comigo, ao mellor os que non están encantados non falan comigo, pero a xente en xeral de Miño, residente de Miño de sempre. Bueno, pasamos á seguinte, ou queres contestar algo? Pasamos á seguinte, mobilidade, colonias felinas, 3. Sí, nos últimos meses fíxose evidente o aumento de colonias felinas en distintos puntos do Concello, como Miño ou Bañobre. É unha situación que require unha xestión responsável tanto desde a perspectiva do benestar animal como de saúde pública. Por iso, formulamos as seguintes preguntas. Ten constancia o Concello Municipal do incremento de colonias felinas no Concello e que medidas está a desenvolver ou prevé desenvolver para a súa xestión? Bueno, isto vai non contestar, Cati. Bueno, creo que hai unha confusión. Unha cousa son as colonias felinas constituídas, que son as oficiais, que están registradas, que leva a protectora, e outra cosa que haxa gatos que non forman colonias, para entendernos. O sea, pode ser que aumente o número de gatos en distintas zonas. Vexo que hoxe temos un monográfico sobre Bañobre, de Bañobre, concretamente, non teño constancia de ningunha, pero vou explicar un pouco como funciona o tema para que tamén a xente entenda que se hai calquer problema isto solucionase. Pois non teño constancia de que haxa incremento dos gatos en Bañobre, si teño constancia de que hai varios sitios nos que se incrementaron non colonias, non só colonias, o sea, primeiro número de gatos, sí que se incrementaron o número de colonias constituídas legalmente. Explícome. En Miño, casco urbano de Miño, abreuse unha nova colonia no Curro, na zona do Curro, dese parquiño que hai, Travesía do Curro, me parece que é. Sí. Travesía do Curro. Sí, creo que... Esta leva funcionando moi poquinho, 2 meses ou así. En Costamiño constituíronse dúas tamén, dúas novas, o sea, maiores das que había. Por que se forman as colonias? Primeiro, porque hai unha demanda, porque hai un grupo mínimo de gatos, e despois porque hai voluntarias, digo voluntarias porque todas son mulleres, pero tamén poden ser voluntarios, que se queiran facer cargo. É dicir, nin a protectora nin o Concello se fan cargo físicamente das colonias porque é inviable. Isto funciona a base da colaboración entre o Concello, a protectora e o voluntariado. Funciona así. Entón, sí que se formaron 4 colonias, porque en Miño, na zona do Ermo, tamén se constituíu outra. A maioría, ou todas, teñen xa unhas casetiñas tipo arcós, que veredes nalgúns sitios, que son como un arcón destos de xardín, que se preparan para facerlle unha entrada aos gatos, meterlles ali o alimento máis a comida, e despois, o alimento se pon nunhas horas, se retira despois para que non entren bichos, nin ratas, nin nada, para que non haxa olor. No verán se renova sobre todo a auga con máis intensidade, porque os gatos, se a auga está quente, xa non beben. Ben, eso por un lado. Por outro, que medidas está a desenvolver ou prevé desenvolver o Concello da súa xestión? Pois o mismo que vamos facendo desde o ano 2021. Teño aquí, precisamente, que me trouxeron a semana pasada, a protectora, vou vos dar unha revista a cada grupo, e a protectora edita unha revista facendo un pouco balance, non só do que fai no Concello de Miño, pero tamén está no Concello de Miño. Entón, isto deberá ter 3 ou 4 meses os datos, non son actuais, agora se incrementaron. Nese momento había 10 colonias felinas que xestionadas no Concello de Miño, 101 gatos controlados nas colonias, 41 machos e 60 femias, 154 gatos esterilizados en colonias desde o 21, 59 machos e 95 femias. 143 gatos en casas de acollida dos cais, 137 están esterilizados. As casas de acollida son para gatos ou ben que están enfermos e que non se devolven á rúa, moitos ou algúns deles, por desgracia, unha certa proporción un pouco máis grande do desexable, que son gatos que están enfermos e teñen virus de inmunodeficiencia felina que non poden estar xunto con outros gatos. Entón, sí que hai casas de acollida que a mellor teñen 2 ou 3 gatos que teñen esta enfermidade. Entón, poden convivir, senón contaxianse.
E despois 196 gatos dados en adopción dende a protectora. A lei non permite que eu atope un gato pola rúa, o leve para a miña casa e despois o ceda a outra persoa. Os gatos teñense que adotar a través dunha protectora, porque veñen xa esterilizados e con as normas. Faixe un seguimento desa adopción. Entón, bueno, volvendo sobre isto funciona en base á colaboración. Teño que dicir, e vou aproveitar esta oportunidade que me dades para pedir, por favor, que a xente respete as colonias, porque unha das colonias de Costamiño que se puxo no aparcamento da Rúa Fraga, que está entre a Rúa Fraga e a Rúa Fornos, sabes que hai un aparcamento que é onde para a cabalgata de Reis, o día da cabalgata, se puxo aí, eu non sei, pero non hai nin 2 meses unha deses arcóns para funcionar, e esta semana apareceu destrozado, pero destrozado. Entón, eu quero que a xente entenda, e vos pido a vos todos, se podedes botar unha man a difundir que isto non é para ir contra ninguén, é para precisamente regular as colonias, o sea, regular en colonias pois a acumulación de gatos comunitarios que se denominan así pola lei, e que é precisamente para ordenar que coman nun solo sitio, que non andan entrando e saindo. Se comen nun só sitio e se están acostumbrados, se poden capturar e, por tanto, esterilizar. E se están esterilizados, volven á rúa, pero xa non teñen celo. Primeiro, non se reproducen. Segundo, non fan ruído, non andan por aí a xaneira berrando, non se pelean, e comen ali. E non teñen parásitos, porque se dan tamén pipetas para desparasitar. E se teñen algunha enfermidade de maiores, pois tamén se trata, porque o Concello tamén paga gastos veterinarios dentro do que lles dá, que non abonda todo o que lle dá o Concello para o que se fai. Entón, pedimos por favor que a xente entenda e que colaboren, polo menos non rompendo nada. Despois, se en algúns sitios concretos se ve que hai un problema, eu, por exemplo, do de Bañobre, pois non teño constancia, porque aquí non chegou nada, que se poñan en contacto con nós, se hai voluntarios ou voluntarias que se poden facer cargo dunha colonia, sin ningún problema. Este ano, polo que me di a protectora, que falei con eles esta mañán para actualizar datos, xa se remataron os cartos que se les dá, porque se esterilizaron moitísimos gatos nas colonias de Costamiño que se abriron, xa vos digo, desde xaneiro ata aquí, se están prácticamente todos os gatos esterilizados. Entón, eso é moi importante porque nos evitamos moitas camadas de gatiños. Entón, priorízase a esterilización, e despois o que queda, pois tamén queda unha parte para alimento e para gastos veterinarios. Xa digo, se alguén ten ese problema e hai un número de gatos e hai persoas voluntarias, non hai ningún inconveniente en arrancar cunha colonia, ningún. Solo poñerse en contacto e vámoslo vendo, vale? Así que moitas gracias. Pasades por aí. Pasades a Alberto, por favor, para que coñezades tamén como funciona a protectora. E despois outra cousa, a lei non permite retirar gatos das rúas, agas que estean enfermos, porque son gatos comunitarios que teñen que volver á rúa. Solo se aparece un gato abandonado que neste caso é abandonado por unha persoa privada, que iso é un delito contemplado pola lei, ese gato, se é doméstico, non pode sobrevivir na rúa, porque non está preparado. Ademais, leva palizas dos outros gatos, xa nos pasou este ano en San Bollo, precisamente. Entonces, sí, ese queda nunha casa de acollida ou en adopción. Pero, senón, a maioría dos gatos que aparecen agora son gatos que bota a xente. Eso é unha falta total de ética, sí. Sí, non pasa nada, se andan perdidos, xenial. Que pasa? Que os gatos que andan perdidos teñen que estar chipeados, esterilizados e chipeados. Se teñen chip, aparecen enseguida, senón... En efecto, hai moitas chamadas á policía para que vai a rescatar gatos. Sí. Gatos a casa. Sí. Así que nada, bueno, perdón polo mitin, pero é que é moi importante sensibilizar a xente para que isto funcione. Para rescatar gaviotas tamén. Vamos ao seguinte, área de caravanas. Sí, bueno, unha puntualización tamén na anterior, digo, que tamén grazas pola explicación, pero se o que comentabas de que se acabaron os fondos no mes de xuño, non sei se o convenio é anual, igual para o ano que ven hai que repensar se pode ter máis fondos. A ver, os fondos nunca chegan, pero é certo que se cuatriplicou. Os fondos cuatriplicaron, sí.
Entón, a mí me consta, é certo que se remataron, non hai cartos xa para esterilizar porque o orzamento que organiza a protectora pon uns cartos para un orzamento para esterilizacións, outro para gastos veterinarios prevendo todo o ano e outro para alimentación prevendo todo o ano. Eles compran por xunto o alimento e xa o teñen. Non quere dicir que non vayan ter alimento para o resto do ano, non? Pero sí que teñen unha partida para esterilizacións porque o primordial é esterilizar o antes posible para que non haxa camadas. Listo, entón, seguinte pregunta. Hai máis de 2 anos que o Goberno Municipal anunciou públicamente a construción dun área de caravanas na Galea sen que até o momento se coñeza ningún avance significativo na súa execución. Por iso, o que preguntamos é en que situación se atopa actualmente ese proxecto e que previsión ten o Goberno Municipal para a súa execución. A ver, desto xa falamos varias veces porque ademais antes de aprobar o proxecto si é certo que a memoria é frágil, olvidámonos das cousas, a mí tamén me pasa. Antes de aprobar o proxecto tuvemos que aprobar unha ordenanza, non sei se recordas, que foi en setembro do 24. O proxecto é de abril do 25, tu fai máis de 2 anos, faz aí un totum revolutum, e xa sumas anos por encima. É certo que rápido non somos, pero tampouco é certo que dices ti. Entón, a partir do proxecto que se fixo no ano 25, en abril, no mes de abril, como ben sabes, está a carretera nacional, hai que pedir a sectorial a carreteras, a sectorial obrigounos a modificar o proxecto porque nos exixiu facer un cerramento totalmente diáfano do aparcamento, en especial na zona colindante que a carretera estatal, co fin, estou lendo tal cual o que nos dice carreteras, que evitar que as persoas que estén nese aparcamento pois poidan atravesar a carretera. É certo que nos parece exagerado que nos pedía carreteras porque é difícil, levas aparcando aí toda a vida que nesa zona da Galea que a xente se meta na carretera nacional, pero bueno, Estradas así non lo pediu e tuvemos que modificar o proxecto que se mandou en noviembre do 25 do ano pasado. E agora, aprobado o proxecto e revisado todo, pois estamos pendientes, o orzamento está dentro do orzamento presupostario, estamos pendientes de que está en publicación e que esa pobre pode utilizalo. Se non faz alegacións, pois xa nos queda retrasado o proxecto de autocaravanas, como faz todos os anos. Entón, mellor non nos faz, e a ver se o aprobamos e o facemos. Porque agora xa é xudicar a obra, porque é un contrato menor, quero decir, con invitación a 3 empresas. Pero, Emma, eu creo que saltaches aí un paso. Que? Que cando Carreteras nos suxireu de facer aí un tipo de peche, unha alambrada, que era costosísima, nos discutímoslo con Carreteras e despois aceptou a nosa... A ver, aquí hubo un retraso no tema, porque, claro, Carreteras exixía un tema, un vallado. O vallado era un vallado que, vamos, non hai ninguna carretera nacional, nin na autopista siquiera. A autopista xa vedes como é, que é unha malla pouco máis que dun galiñeiro, non sei como se chama esa malla. Bueno, entón nós o que lle dixemos que era carísimo poñer unha valla todo ao longo da zona da Galea e que non tiña sentido porque aí se leva aparcando coches fai bastantes anos e nunca nadie se meteu aí porque además está nun taluz alto e tal, bueno. Entón chegamos a unha solución intermedia que poñamos nosa valla, pero a valla é unha valla distinta, non é unha valla destas Hércules, sabes, resistentes e tal, é unha valla é daquela iso, entre que sugerimos, entre que nos piden, entre que tal, e ora isto vaise financiar con cargo ao orzamento que entra en vigor, creo que é o luns, me parece, o luns, se non hai reclamacións ni nada. Entón, unha vez que entre, pois xa podemos prepararlo para licitar e todo eso, claro. Co cual, eu calculo... Sí, é un menor, non? É un menor. Sí, entonces eso... Co cual, creo que iso se podría facer pronto. Pero, bueno, outro problema que se ten é as empresas, sabes? Aunque teñas un menor e pidas oferta a 3 empresas, a cuestión é ver que empresas che veñen. Outro día pedimos oferta a 3 empresas e ninguna delas lle interesaba, porque están saturadas. Ahora mismo, as empresas de asfaltado, mira, temos os camiños de Perves para asfaltar desde noviembre, e
E agora fixemos a ata de replanteo onte, me parece, hoxe ou onte, hoxe non sei, onte, hoxe foi. Fixemos a ata de replanteo porque parece que van vir xa. Pero claro, teñen un mes. O mellor venenche nos últimos 20 días, non? Bueno, non sei por que me dixen isto tal. Que claro, que nós o que queremos é facela pronto, claro. Se podemos facer agora neste mes xa, neste mes. O sea, chamar ás empresas, pim, pim, facer os papeles e tal, en xullo, se se pode, facela xa. Vale. Conforme coa resposta, pero si quería puntualizar un par de cuestións. É certo que o primeiro anuncio que saía de que se ia construir a área de caravanas era de comezos do 2024, entón mentira non é, aínda que é certo que tampouco esquecín que houbo procesos intermedios e logo tamén a cuestión do orzamento que con alegacións ou sen alegacións entrarían en vigor o mesmo día. Entón non é culpa... No, mentira. Bueno, se resolven antes de... No. Hai que resolvelas e volvelas a traer a pleno. Ou non o sabes que fixemos? Hai que resolvelas no pleno, pero hai un período para presentar... No, retrasa o presupuesto. O caso. Se falamos de orzamento, que xa falamos outras veces, para evitar estas cousas, o mellor era aprobalo a comezos ou a finais do ano anterior. Pero bueno, máis alá diso, por un día ou dous, non sei son os que son, ou se realmente ao presentar o feito de presentar alegacións retrasa o orzamento, igual culpa de quen as presenta non é. Pero bueno, é por puntualizar. E logo xa na última pregunta quedou lectura logo de décadas de degradación, parecía que as marismas do Baxoi comezaban a ver a luz ao incluírse nas propostas de ampliación de Rede Natura 2000 de 2007 e 2011, mas non saíron adiante. Máis tarde, no ano 2017, a Corporación Municipal de Miño aprobaba por unanimidade a declaración como ENIL, ou a solicitude da mesma destas marismas, proceso que se viu tamén paralizado ao non dar resposta ao requirimento da Xunta de Galiza chegados no ano 2018. Co cambio de goberno nas eleccións de 2019, a presión sobre este espazo acelerouse coa reactivación do proxecto de Monte Piñeiro, a construción da senda das marismas do Baxoi e a planificación de dúas novas sendas, unha entre Telle e a Ponte do Puzo e unha segunda entre esta última e a estrada da Praia Grande. O BNG, no mes de setembro do 2023, lograba de novo un acordo por o apoio unánime da Corporación Municipal para reactivar a tramitación do NIL, cuestión que nada avanzou e que podería complementar a declaración das marismas como CEPA xunto co proxecto de regeneración dunar levado a cabo polo Estado. Por todo iso, as preguntas que formulamos é por que o Goberno Municipal leva bloqueando a tramitación como NIL das marismas do Baxoi polo menos desde setembro de 2023 e como xustifica o Goberno Municipal que, case 2 anos despois da aprobación unánime da iniciativa, siga sen complementarse a protección das marismas do Baxoi mentre se avanzan proxectos urbanísticos e novas infraestructuras no seu contorno. Bueno, vamos a ver, primeiro, este goberno non... Desto xa levamos falando moito tempo, desde que estamos aquí xuntos nesta corporación. Concretamente, efectivamente, dirase traslado do informe que nos mandara a Xunta, da Xunta do ano 2018. Non se bloqueou nada. O que pasa é que a túa posición é pedir unha declaración do ENIL e na máis. Eu penso que, non sei se ti ou o BNG sabedes ben o que significa crear un ENIL. Nós estamos traballando para ter un ENIL. Porque, mira, declarar, a verdad que despois de que esta é unha pregunta que é reiterativa, que en todos os plenos me dices, avanzouse algo, concretamente o que nos informes, efectivamente hai que contratar un equipo externo. Pero declarar e manter un espacio natural por parte dun concello hai que asumir un coste de responsabilidade exclusiva de conservación e de xestión ambiental, porque xa sabemos que a Xunta de Galicia non asina recursos económicos para este tipo de temas, para este fin. E o proceso de declaración supón unha inversión administrativa e técnica para o concello. Hai que redactar que o que nos dixera a Xunta no ano 18, por un lado a memoria xustificativa e un plan de conservación. Entonces, isto exixe, que o falamos outras veces, contratar equipos técnicos, biólogos, especialistas en medio ambiente, facer inventarios de flora, fauna e hábitats. E o trámite, despois hai que someter a información pública e recabar informes cerebrales da Xunta de Galicia.
Pero é algo máis, porque o ENIL obriga o Concello a adquirir compromisos de protección, asumindo íntegramente, porque así o dice a normativa, porque eu penso que cando o BNG ven co ENIL, ven cunha bandera do BNG sin saber moi ben o que está dicindo. Hai que asumir a seguinte responsabilidade: xestión ambiental, posta en marcha dun plan de conservación que incluye tareas como retirada de especies exóticas invasoras, restauración de hábitats singulares, adaptación dos plans de sega para proteger as épocas da cría de aves. Hai que facer un uso público e divulgación, hai que habilitar un espacio para o disfrute dos veciños de forma controlada, con paneis informativos, sinalización, zonas de paso, sendas, sempre garantindo a protección dos valores naturais. Hoxe mismo estuveches opoñente, falaches que estabas en contra da senda do Bañobre, que estabas en contra da pasarela que uña teñe co Bañobre, cando efectivamente a creación dun ENIL, a protección dun espacio natural, é como a senda do Baixoi, que estás en contra da que se fixo. Nesa senda tuvose en conta a protección ambiental, porque precisamente eliminaronse especies invasoras, fíxose replantación e tomáronse medidas para evitar que precisamente as invasoras non se expandan ou non se regeneren, quería dicir. Entonces, por un lado, queres a bandera do ENIL e por outro lado estás opoñendo as sendas cando o ENIL nos obriga a facer sendas. Pero obliganos algo máis, non? Ainda non acabei, eu tamén estou no turno da palabra. Hai que velar por os obxectivos da conservación, e ten que realizar un seguimento continuo do estado de como está o espacio e evaluar se as medidas, hai que facer informes de evaluación periódicos para saber se as medidas son efectivas. Para garantir que se cumplen as normas de conservación como é o uso público, a prohibición de dañar a flora e a fauna, o Concello ten que asegurar nesa memoria a vixiancia. Esta vixiancia solese facer ou ben mediante persoal municipal existente, asinando tareas de supervisión a guardas municipais, técnicos de medio ambiente ou celadores de montes que estean na plantilla do Concello, que neste caso nós non temos. E senón, hai que contratar vixiancia externa, porque me preocupei de mirar a ver o ENIL, porque sempre ves co ENIL, e entón vou dicir o que é un ENIL. Entón estamos traballando no ENIL, porque as sendas que fixemos con protección ambiental reforzan precisamente a creación dun ENIL. E senón vixiancia externa, subcontratando empresas de servicios ambientales ou gardas forestais para realizar o seguimento ecolóxico e velar por o cumprimento das normas. Por tanto, todas as sendas que están feitas e as proyectadas ou as sendas que pensamos facer, que as pasarelas non son un ataque nin unha degradación, como diste ao medio ambiente, senón que reforzan precisamente a posta en valor desa zona ambiental e da marisma, e que xustificarán, no seu caso, no futuro, cando os presupostos e a implementación de plantilla ou contratación de persoas externas se poidan facer as vixiancias unha vez as sendas estén feitas. Así que aquí a mí o que me parece, sinceramente, que non podes falar de infraestructuras que son agresivas cando un ENIL exixe sendeiros que van por dentro e que forman parte dese plan de conservación. Por iso eu entendo que non sei por que estás dicindo como xustifica. Eu creo que está máis que xustificado. Vale, varias cuestións. Podes incluir a construción de sendas. Non obriga a construir sendas, ou non obriga a construir pasarelas. Entón, polo que estuve vendo nesta intervención, o goberno municipal, polo menos moita presa na declaración do NIL tampouco ten, ou tampouco neste momento veladamente se está opoñendo a súa tramitación, polo menos vamos a decir prioritaria. Tampouco sabemos por que votou a favor na proposta que trouxo o BNG. Pero bueno, eu tamén quería sinalar, vou ler unha intervención. Considero que o ENIL efectivamente é unha figura de protección que, sen dúbida, é beneficioso para Miño e, concretamente, para un entorno de tal importancia como son as marismas do Baixoi. Marismas que, como todo o mundo sabe, en Miño, a bandeira da súa defensa foi alzada polo Partido Socialista de Miño, non só como grupo político, senón tamén como representante dun gran sector da poboación de Miño, pero non só o Partido Socialista, senón tamén asociacións ecoloxistas e incluso entidades veciñais que sempre viron como unha posibilidade de futuro o aproveitamento racional deste espazo natural tan importante. De feito,
sen remontarse moitos anos atrás, de todos é coñecida a loita pola defensa deste espazo. O valor natural das marismas do Baxoi foi reivindicado insistentemente polo Grupo Socialista de tal maneira que incluso no 2011 levou unha iniciativa parlamentaria para incluir este espazo na rede Natura. Isto é do pleno de outubro, do 17 de outubro de 2017, onde se aprobaba esa solicitud da Consellería de Medio Ambiente para declarar o Enil. Non sei se estas mesmas palabras se poderían repetir hoxe aquí, pero tampouco é cuestión, penso eu, de comezar a casa polo tellado. Se falamos de protección, regeneración e conservación, o sea, que polo menos a día de hoxe nin conservación, nin regeneración, nin conservación, pois o primeiro paso a dar sería reactivar ou empezar de novo unha tramitación de NIL. Entón, a min tamén chamame a atención de que, volvo a dicir, insistentemente, como ben se dixo, traemos esta cuestión e todas as respostas que nos dan é que non houve ningún avance. Entón, pois pasaron dous... Bueno, nas actas están, cada quen pode miralo no vídeo, que sistemáticamente a pregunta de se houve algún avance na tramitación do NIL das marismas do Baxoi, a resposta era non. E iso está grabado e podemos ir a calquera pleno ordinario que esa pregunta está e a resposta é a mesma. Entón, antes de aumentar a presión, eu non só odio o BNG, que tamén podemos falar de cuestións científicas, pero tamén hai colectivos ou asociacións ligadas á conservación do medio ambiente que tamén se opoñan ás pasarelas e que están reclamando unha protección medioambiental das marismas do Baxoi, que foi un gran avance tamén, que hai que poñer en valor a inclusión na CEPA, que por extensión queda incluído na rede Natura, pero non recolle todas as marismas do Baxoi, recolle simplemente a lámina de agua que queda en baixamar. O resto das marismas do Baxoi a día de hoxe non ten ningún tipo de protección e eu penso que case 10 anos despois chegamos ou seguimos estando bastante atrasadas. Entón, insistiremos o tempo que sexa, pero as respostas que obtemos do Goberno Municipal non nos convencen ou polo menos non levan a dar cumprimento a este acordo, nada máis. Sí. Mira, unha cousa non podes dicir que non se estén facendo labores de protección. Unha cousa é ter unha declaración dun ENIL e outra cousa é non facer labores de protección. O ENIL pode ser interesante. Votouse a favor? Sí. Pode ser interesante? Sí. Na práctica, despois de levar 7 anos no goberno e vendo como funciona este concello, que lembremos, temos unha débeda monstruosa, pois ao mellor deberíamos en ese momento facer un pouco de examen de conciencia e dicir, pois ao mellor non. Pasounos co CIM. Levábamos no noso programa electoral a solicitude dun CIM, pero vendo a realidade non queremos o CIM, pero sí que se está dando unha atención moi similar a un CIM, porque non se poden afrontar os gastos, tanto de personal como de outros recursos. Entón, si se están facendo, porque acaba de explicar a miña compañeira, que se están facendo labores de protección da marisma. Se están facendo labores de protección, porque, por exemplo, eliminar especies invasoras é unha labor de protección. Podémosla envolver como queiramos, é unha labor de protección. Segundo, a zona cepa é onde se van ver as aves, porque a zona cepa tamén hai que distinguir entre un ENIL e outras figuras de protección ambiental moito máis restrictivas. Isto non é unha reserva. Non é unha reserva. Por lo tanto, permite uso humano. Se temos unha zona de especial protección para aves, é interesante tamén, como está en la mesma declaración do ONIL, que se poidan contemplar e poñer en valor respecto á poboación en xeral o use e disfrute razonable e mantendo unha protección desas zonas. As aves non as van a ir a mirar desde o Monte Piñeiro con os prismáticos. Ojalá tamén, se algún día está o Monte Piñeiro ordenado, ojalá. Pero haberá zonas para observalas. Hai que lembrar tamén que todas as actuacións que se están facendo están respaldadas por informes de medio ambiente, non se están feitas a lo loco. Por outra banda, ata de agora
e ata que se fixo a senda das marismas do río Baxoi, a xente é consciente de que existen unhas marismas. Porque ata hai 2 anos ou 3 que se abriron esas sendas, non eran accesibles para ninguén. Para ninguén. Incluso, vindo polo camiño de inglés, solo se ven as marismas prácticamente xa chegando a debaixo da peaxe. Entón, podemos facer 2 cousas. Loitar para ter o papeliño do ENIL e despois non poder afrontar os gastos do ENIL, que por outra banda, a mí me parece, e aquí hai para todos, me parece un pouco botarlle, como sempre, toda a financiación e todos os gastos aos concellos, para que a Xunta ou o Ministerio ou quen corresponda asuma as súas competencias na protección do medio ambiente. Porque é moi bonito. Señores, teñen vostedes un sitio con valor ambiental? Por que se votou por que non saleu adiante no 2011 a declaración a inclusión de Red Natura 2000 das marismas do Baxoi? Porque se votou en contra, e non foi o PSOE. Supoño que o BNG tampouco votaría en contra. Votou en contra o Partido Popular. Entón, non porque os partidos, cando van a un sitio, votan, e despois quedan as actas e se sabe que se votou, e non pasa nada, cada un é responsable do que votou e asume as súas consecuencias, que son estas. Non estou valorando nada, digo, non saleu, e que é moi bonito, claro, vamos a protexer isto, que paguen os concellos, vamos a facer guarderías, que paguen os concellos, vamos a incrementar os AF, que paguen os concellos, e nos concellos, claro, compramos todo, pois nós estamos facendo un uso útil e razonable en proporción aos recursos que ten este Concello, lembremos a débeda monstruosa, sin incrementar impostos e sin esquecer a protección do medio ambiente. O sea, son compatibles as 2 cousas. Bueno, pasamos ás preguntas orales do Grupo Popular, que teña 2, non? 2, sí. Ben. A poboación do noso municipio aumenta considerablemente nos meses de xullo e agosto. Isto xera que en algunhas zonas se incrementa o lixo que se produce. En anos anteriores díronse queixas dos veciños pola insuficiencia na recollida do mesmo. De cara a esta tempada, ten previsto o Goberno Municipal algunha medida como aumento na frecuencia da recollida e o aumento dos colectores de lixo? A ver, como sabedes, o Servicio de Recollida de Lixo ten un contrato, é unha empresa que está contratada, hai unha recollida de X días nas parroquias, X días no casco urbano. Entón, iso non o podemos cambiar. É verdad que no verán sí que tes razón, que hai sitios a veces onde deixan lixo demais, pero tamén é verdad que a empresa, sin telo incluído no contrato, tamén vai e recolle na medida posible. Este ano aumentamos bastantes contenedores, porque nos chegaron bastantes contenedores, bueno, bastantes, 16, pero bueno, son bastantes. Entonces aumentamos contenedores en distintos puntos que sabemos que soe haber descargas de lixo. En isto tamén hai que recordar unha cousa: o que non pode chegar a xente o 1 de xullo a limpar o seu piso, resulta que colle todo o que limpa no piso o leva para o lado dos contenedores. Os contenedores ten uns horarios, nós o puxemos agora, se fixe unha campaña, en todos os contenedores, se vistedes, hai un cartel onde pon os días de recollida e tal. Entón, a xente o que non pode facer é vaciar os colchós, o non sei que, o metálico, non sei que, non sei canto, estar ali desde o lunes, imaginadevos que o xoves cando se recolle, estar desde o lunes ou o sábado ou domingo hasta o xoves. Eso non dá bon aspecto. E non daba un aspecto principalmente para os veciños que viven ali. Entón tamén a xente tamén ten que colaborar. Logo, xente que corta ahora nestas datas, que corta as silveiras, que corta o césped, que corta os xardíns, e veña sacos, os que tiran en saco, porque hai quen colle e vacía toda a silveira e tal, ao contenedor verde. Eso tampouco é así. Eso está prohibido. Está prohibido, o sea, a xente ten que saber que ten que, o que ten vegetales ou tal, terá os que queimar na leira, ou terá os que triturar, ou que sexa, ou queimalos, ou facer compos, ou o que queiran facer. Pero o que non se pode facer é limpei o xardín e me queda todo chulo e pois collo os sacos de céspede e o boto no contenedor. Eso non se pode facer. Entón, que pasa? Que hai xente que cando vai botar a súa bolsa de lixo ao contenedor, resulta que está cheo de césped ou de silvas ou de hortensias ou de non sei que, e as deixan fora. Entón, eso sí que afea. Pero
Claro, eu creo que son máis un comportamento cívico. O que sí que teño que decir que o servicio, desde o que depende da empresa, eu sei, porque eso sí que yo teño pedido, e mo ten, incluso a veces mo ten comentado a propia empresa, dicir, oye, vamos a ir recoller a tal sitio, pois bueno, porque pois hai bastante lixo. Eu ainda outro día nun rueiro me pasaron as fotos, os veciños e tal, eu pasei por ali varios días, fai desto facerá un mes ou así, pasei por ali varios días e tiñan razón, que agora aqueles contenedores que había ali, bueno, pois se puxe un contenedor verde máis, e se vemos que fai falta algún amarelo máis, pois se poñerá. Pero, a ver, eu sei que a xente, algunha xente se queixa, pero a gran maioría da xente é xente que cumple cas normas, e cumple co civismo. Eu cerca de onde vivo hai un veciño que lle dá por botar a erva sempre no contenedor verde, e en que yo digas volve a facer. Ese o mellor mañán é o que se queixa. Oye, mira que teño escombro tamén. Escombro, xa non digamos escombro de obras. Pero bueno, que con respecto ao que ti creo que era o obxecto da tua pregunta, se se vai reforzar. A ver, non se vai reforzar contractualmente, pero sí que se vai reforzar porque, a ver, a empresa que está facendo o servicio é unha empresa que leva moitos anos facendo o servicio, e eu estou moi contento, como creo que tamén estaban as corporacións anteriores, co servicio desa empresa está funcionando ben, porque además de facer o traballo que ten que facer, fai servicios a maiores. Eso, vamos, eso eu creo que é notorio e o sabe todo o mundo. Bueno, ahora que dixeches, non, que non está no contrato, sabemos que é un dos contratos que ten que salir a licitación. Non sei se preveu ou incluir unha cláusula de que eses meses ante o aumento de poboación se poida reforzar ese servizo. Iso é o que teremos que ver agora cando fagamos o novo pliego. Pero, perdona, se non me equivoco, por exemplo, no verán, os domingos recollen tamén, e no inverno non. Si que hai un pouco de horario maior. Sí, pasan, sí. Será os sábados ao domingo. No, cando se faga agora un novo prego para tal, teremos que ter en conta eso, porque evidentemente a redacción de pregos. A ver, antes de que o diga ningún veciño, o primeiro interesado en que se contemple iso é a empresa, porque a empresa está facendo servicios que non está cobrando. Entón, lóxicamente, xa as suxerencias da empresa, mas lóxicamente faceremos un prego, e pois ese prego se presentarán as empresas que sean, pero intentaremos, igual que fixemos ca auga, intentamos recoller novas necesidades, eso intentaremos, que despois tamén habrá errores e habrá cousas, pero bueno. No pleno anterior trasladamos ao Goberno Municipal unha pregunta sobre os desbroces de camiños que, tal como respostaron, estánse levando a cabo. Mais preocúpanos que as beiras rúas das parroquias non se están a limpar, o cal xera problemas de seguridade vial, xa que en algunhas zonas son intransitables. Ten previsto o Goberno Municipal algunha tarefa de limpeza das beiras rúas? A ver, que? Non, hoxe estaban aquí. Mira, hoxe concretamente estaban limpando toda a beira rúa de Sombreu, que é unha cousa que corresponde á Xunta de Galicia. Dixo vos a Dios? Bueno, pois, non, vos dixo eso. É dicir, que claro, que a veces tamén temos un problema. O cidadano, o veciño non distingue, veciño ou veciña, vamos, non distingue quen é o competente en tal ou cual carretera, en tal ou cual infraestructura. En este caso, hai infraestructuras que son da Diputación, hai infraestructuras que son da Xunta, hai infraestructuras que son do Goberno Central. Claro, se nós, porque o veciño ven e protestache aquí no Concello, ven aquí a protestar, oye, mira que está aquelo que está cheo de silva, se teño que meter a carretera para pasar. Ten razón. Nos decimos, mira, nos chamamos a Xunta ou chamamos a Diputación ou chamamos a tal, pero non dan mido, ao final facémolo nós. Que pasa? Que iso é contraproducente, porque se o facemos nós, pasa o vigilante, e como ve que xa está feito, xa non fan despois. Entón, iso é digamos, a veces é contraproducente. Pero claro, o veciño non entende deso, e chama. Ahora mismo, o esforzo principal, sabedes que empezaron 4 operarios novos, vamos, o contrato de verano que financia a Diputación, entraron ahora 4 traballadores máis. Esos traballadores ahora están prácticamente volcados no que son os espazos públicos no entorno das praias. Están en parques, en praias, en lugares, digamos, máis concurridos, que se prevé que estén máis concurridos. Tuvemos, ademais, un apuro importante, porque este mes de xuño, ao principio, houve días moi bons de calor, e veu moitísima xente ás praias, e, bueno,
Pois a xente queixábase que tal acceso a tal playa non está, pois claro, contábamos que se empezase a limpar a mediados de xullo. E bueno, eso prácticamente se está rematando. Sempre te encontras con algún pequeno detalle que naquel váter a porta non pecha ben ou, bueno, cosas desas. Pero que despois a limpeza de aceras se tratará de facer. Por exemplo, eu recordo que por Perves se fixera unha limpeza pola zona onde falabas ti da Marquesina, na avenida Carmen Estévez, todo por aí se fixo tamén en Bañobre, toda o que é a subida desde a praia hasta a depuradora, da depuradora para arriba, se fai unha vez no verán. Que pasa? Que tamén iso intentamos acompasalo ca previsión das festas. Por exemplo, agora van vir as festas en San Xoán, pois o que se vai intentar na medida do posible, pois facer algo pola zona de San Xoán, pero claro, San Xoán tamén en Sombreu, tamén en San Xoán de Vilanova. O sea, que a veces hai cousas que son en distintos sitios, en Callobre creo que tamén hai algo, ou non, en Callobre non hai algo de San Xoán, non. É o Carme. Entón, claro, que pasa? Que a veces non dan limpado todo. Pois van vir as festas de Bemantes, pois agora, antes do Corpus, se limpou algunhas zonas. Depois vai vir as festas parroquiais, pois tamén se terá que limpar. Pero claro, intentas acompasar. Hai unha cousa que a xente tamén se ten que acostumbrar a que antes a xente facía labores de mantemento. Eu me acordo os vellos do lugar iban ca súa fouce, iban picando as silvas que salían ás aceras e tal, iban tal. Hoxe nadie vai con fouce. Entón, a xente tamén se acostumbrou a que todo sea o servicio público, non? E, bueno, pois eu creo que iso, o servicio público ten que chegar hasta certo sitio. O que non pode facer o servicio público é todo, porque daquela estaríamos sendo inxustos, porque hai xente que sí que efectivamente limpa as cunetas onde viven e outros que non limpan nada. Daquela, claro, pues tamén parece que, bueno, que se todo o mundo limpara un pouco pola zona onde vive, home, non digo que barran e que tal, pero bueno, as súas arribadas, sí. O veciño, as arribadas está cortando o ayuntamento, que fai anos que se cortan. Isto xa fai, eu que sei, 20 anos facerá, non? Do contrato ou máis, do contrato de limpeza de taludes. Pero bueno, que hai que haber un mix, parte de colaboración ciudadana e, lógicamente, o servicio público pois tamén estar aí atento, non? Agora no contrato, sabedes que o contrato de zonas verdes xa rematou o prazo. Non sei se xa convocasteis mesa, non? Convocasteis mesa para mañán. Mañán estaredes na mesa de contratación. Está para mañán. Sí, non? A ti chegouche, Alberto? Sí. Pois Sagrario, se estás ti atenta. Pois mañán abriránse as ofertas e nese contrato, pois home, xa se contempla moitos máis servicios, limpeza de fontes, periodicidade, maior número de veces que se limpian ao ano os parques, as fontes. Bueno, hai un servicio que eu creo que se vai notar a diferencia. Home, de feito, subeu de 150 a 450 o contrato, entonces é un diñeiro que se triplicou. Iso tense que ver logo nos resultados. Entón, bueno, en iso vai se mellorar. Ahora, claro, hai zonas que a veces os veciños tamén tiñan que... Bueno, non sei se queredes comentar algo máis, se vos quedou algo. Bueno, pois levantamos a sesión entón. Son as 8.